Nacionalista Galego sobre a escolla da pregoeira ou pregoeiro e a elaboración do programa das festas de Ourense. Ten a palabra dona Susana. Sí, grazas. Eu, se me permiten un inciso sobre o tema que acabamos de tratar, eu quixera propoñer un plan de conciliación da vida familiar e laboral das concelleiras e concelleiros que asistimos aos plenos, porque non se imaxinan o difícil que é para min xestionar a miña casa desde un móvil cando botamos aquí 6, 7 horas con rapaces que teñen vacacións. E ademais os plenos coinciden moitas veces en pontes escolares. Era un inciso, grazas. Imos á moción que presentamos. Acabamos de rematar as festas da cidade de Ourense e no programa das festas deste ano a concellera Ana Garrido decidiu arbitrariamente e sen máis opinión que a súa suprimir a batalla de Flores, que era unha parte consustancial das festas desde hai moitas décadas. Esta decisión unilateral xerou certa polémica e críticas de diferentes colectivos e persoeiros desta cidade. Tamén houbo disconformidade pola escolla da persoa que deu o pregón, polo seu carácter evidentemente político e partidista. Adoitábaselle encargar o pregón a unha figura sobranceira das artes e das letras, cun recoñecemento social plural e vinculada a Ourense. Ou ben, empregábase o acto do pregón como medio para facer unha escenificación de algún episodio da historia da cidade. Outra cuestión que non se tivo en conta no momento de planificar os actos festivos foi a súa localización. As festas son as festas da cidade de Ourense, non as do centro nin as da zona vella. A meirande parte dos cidadáns e dos locais de hostelería, que son os que máis volume de público atraen con motivo destas celebracións, non puideron contar no seu ámbito de proximidade con ningún evento festivo que atraese esa poboación, a pesar de que tiñan aos seus arredores espazos públicos que o podían permitir. Ademais diso, producíronse erros que se poden solventar en posteriores ocasións, como foi o solapamento de algúns actos, nalgúns casos, ou os cambios improvisados de situación dos eventos. Para o Bloque Nacionalista Galego, moitas destas polémicas non se terían producido se a elaboración do programa, sobre todo o que se refire ao mantemento ou non das tradicións nos festexos, as decisións sobre o pregón ou a localización das actuacións e os espectáculos se fixese coa participación social dentro dun órgano colexiado acaído para este cometido como é o Consello Municipal da Cultura, onde se reúnen persoas e institucións que teñen un criterio recoñecido no ámbito cultural. O Consello Municipal da Cultura é un órgano para debater e para facer propostas, sobre todo se queremos facer unha cultura a gusto de todos os ourensáns. Nel están representados non só os sectores culturais da cidade, senón tamén representantes sociais e veciñais. E podería ser unha ferramenta moi útil para deseñar un plan de acción cultural impulsado desde diferentes ámbitos, desde as administracións que teñen a responsabilidade, pero tamén desde a cidadanía, desde os grupos organizados con inquedanzas culturais e artísticas, pero a señora concellera Ana Garrido non sabe ou non quere darlle a relevancia que debería ter, e a idea da cultura para todas e todos non calla na responsable da Concellería de Cultura e Educación e ano tras ano programa eventos que non teñen respaldo nin demanda social. Ás veces satisfán ansias persoais, particulares, en outros casos responden a estratexias partidistas, pero en calquera caso non son planificadas co pobo e para o pobo. E todo isto non ten en ningún caso unha explicación de carácter económico, porque estes cambios non supoñen a máis mínima reducción no orzamento das festas, que a falta das contas definitivas ascenden arredor de 400.000 euros. Un investimento moi importante que se evapora en 7 días e que merece un pouco de dedicación e consenso por parte das persoas que están xestionando os cartos públicos. Por iso, propoñemos desde o Grupo Municipal do BNG que dentro das funcións do Consello Municipal da Cultura se inclúa o debate e o consenso sobre a elaboración do programa das festas de Ourense. Queremos incluír nesas escollas consensuadas a elección da persoa que dé o pregón das festas ou nunha visión máis democrática e menos megalómana, que se opte por outra fórmula para inaugurar as festas, como xa se fixo en edicións anteriores, con moito éxito e aceptación públicas. E en relación coa emenda presentada polo PP, ímola rexeitar porque o Consello Municipal da Cultura non precisa reunirse en comisións para poder abordar as festas, porque tampouco é un órgano tan numeroso como para que se teña que dividir. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Susana. Por parte de Democracia Ourensana, por parte de don Ana. Bueno, pois bos días a todas e a todos os presentes e moitas grazas. A verdad que falando vostede, señora Susana, o solapamento, a localización, o solapamento das festas foi porque había moitas actividades e ao mellor non chegábamos a todas e moi variadas, non só unhas. De eso non se pode queixar. Pero ben, vamos á moción e vamos a o que nos chama a min personalmente a atención nesta moción do Bloque, na cual precisamente falan dese manteñemento das tradicións, das costumes milenarias na nosa cidade, que lle recordo cando gobernaron nada máis chegar vostedes a este goberno municipal, colleron esa gran tradición milenaria, centenaria, suprimiron os Reyes Magos e puxeron as famosas, afamadas raíñas. Eso sí que foi mantemento das tradicións, da cultura da nosa cidade. Pero claro, o Bloque é verdad que créese, eu creo, na posesión, na custodia, cando convén, das costumes da cidade. E é lamentable. E dice unha cousa cando goberna e a contraria cuando está na oposición para, eu creo que dunha maneira oportunista. Pero a verdad que me chama a atención, primeiro que falen do Consello Municipal de Cultura, no cal vostedes estuveron, plantexouse ademais unha idea que viña xa da súa etapa, que era a proposta que está a celebrar de Cidade da Cultura do Eixo Atlántico, e non fixeron ningunha sola aportación. Ningunha sola, por tanto. E ademais, a verdad que esta incongruencia, cuando a súa presidenta durante máis de 6 anos foi a súa concelleira, dona Isabel Pérez, a súa presidenta, e non consensuaron ni levaron esta moción para decir como se facían a duración, si eran longas, curtas ou dos barrios, ahora parece ser que teñen que ser as nosas festas, etcétera. Por tanto, o que sí me parece, a verdad, dun oportunismo tremendo facer aquí traer esta moción. Eu tamén non sei si levan vostedes mal realmente de que o seu gran tanto de que o derrame Ro foi unha súa das aportacións, pois se siga a facer nesta cidade no ámbito tamén das festas, porque sí, así está xa establecido e faise evidentemente co 50% do presuposto que o facían vostedes. Non sei se queren vostedes seguir ca salvaguarda e co monopolio das tradición e das costumes. E sobre o punto que vostedes traen sobre os méritos de doña Elena Espinosa Mangán, eu lles vou a enumerar desde o meu punto de vista, desde o meu humilde punto de vista, porque a escolla de esta pregoeira. Bueno, primeiro, eu creo que se trataba e se trata, que eu saiba, me poden corrixir, de unha muller ourensá que chegou a unha máxima representación executiva, como é ser ministra. Eu non sei se hai moitas máis, me dá o mismo de calquer partido. Eu xa esto comentei varias veces con compañeros de outros grupos. Ademais, durante 8 anos, durante dous executivos seguidos, pero ademais levando dúas responsabilidades á vez. Na primeira, agricultura, pesca e alimentación, e na segunda sumou o medio ambiente. Pero eu lles vou a contar, para que esta cidade si o sabe, pero tamén é bo dicilo, que baixo o seu empuxe, esta ciudad acadou unha serie de infraestructuras, moitas delas que non se ven, como pode ser a depuración nova, o abastecemento novo, pero que o importante desto é que nos pasamos, pero isto queda para máis de 25 anos. Isto me parece que é un mérito importante, que ás veces, como non se ven, pois están ocultas, pero tamén outras Eh? Pois sí, que están ben visibles, como pode ser a pasarela de Oira, como pode ser ese centro de interpretación paralizado dos parques naturais, o complexo de Montalegre, etc. Ben, por tanto, o legado está aí. E me parecía que era unha persona, ademais nun momento en que sí, a representación política, estamos por os ciudadanos tan cuestionados, me parece que é unha persona que aportaba, feita a sí misma, traballadora, e ademais que nestos momentos non ten absolutamente ningún cargo institucional, nin é senadora, nin é parlamentaria, nin é nada desto, nada máis que voltou ao seu traballo da empresa privada de onde saíra para xestionar e que volve pois á cidade os fins de semana. Esas son as razóns que nos parecen que non só teñen que ser unhas mulleres que sexan escritoras, pintoras, sino tamén do outro ámbito, do ámbito da xestión. Isto é unha cuestión importante. Ben, por tanto, eu non creo que teña ese perfil, puiden estar errada, eu valorei todas estas virtudes, valorei o seu traballo e valorei ademais pois, unha opción eu creo que de valía personal e de esforzo personalmente. Ben, por tanto, eu non comparto os términos desta moción, non comparto tampouco a súa percepción das tradicións, non comparto a percepción das costumes nin do xeito festivo que manifesta o Bloque nesta moción e por eso imos a rexeitar esta moción. Anuncio, ademais, que non temos ningún problema, eu personalmente, no Consello de Cultura de incluir esa emenda que presenta o Partido Popular de que se cree este tema, porque de feito, no último Consello Escolar xa entrou o tema con algunhas aportacións que creo que figuran na orden do día. Por tanto, apoiaremos esa emenda e ningún problema para que isto se consensúe. Moitas gracias na miña primeira intervención. Moitas gracias, dona Ana. Don José. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Centrándonos única e exclusivamente na moción do BNG, teño que dicirlles que o Partido Popular coincide con vostedes en que foi un erro a supresión da batalla de Flores, ou por lo menos desde o noso punto de vista foi un erro a suprimir a batalla de Flores sin contar con ninguén, sin falalo con pois nunha comisión de cultura ou no propio Consello Municipal de Cultura, onde está representada toda a sociedade, todo o mundo cultural. É un erro, pero bueno, a mí tamén me apetece deixar claro os que nos tocou organizar as festas, e aquí estamos dúas persoas que nos tocou organizalas, que seguramente si se consensuara habería que darlle unha volta á batalla de Flores, e sería pois unha actividade máis, pero habería que darlle unha volta, porque eu ahora mesmo non coñezo ningunha asociación cultural, ningunha asociación de veciños, ningunha asociación empresarial, ningún sindicato, non coñezo a ninguén que participe na batalla de Flores. Entonces, penso que lle habería que dar unha volta, o que sí, sigo mantendo que é un erro suprimila sin contalo e que nos enteremos cando anuncian o programa de festas, non? Cando temos moitos foros donde nos poderíamos enterar ou donde poderíamos consensuar. Coincidimos tamén co BNG en que foi un erro a elección da pregoeira, e non temos nada en contra desta muller, pero sí que a figura do pregoeiro debe ser a de alguén que convide ao inicio das festas a toda a sociedade e non só a unha parte dela. E a me consta, ademais, que nin siquera unha parte do Partido Socialista sabía que a pregoeira iba a ser a señora Espinosa e, por lo tanto, solo convencía a elección da pregoeira a unha parte do Partido Socialista, nin siquera a toda, non? E ao resto da sociedade non. Por lo tanto, o resto da sociedade non participa no pregón, que é a apertura das festas, donde deberíamos estar todas as forzas políticas sentadas escoitando a pregoeira, non? E claro, poñer como exemplo que esta muller, que seguro que Que traballou con moitas ganas, pero a pasarela de Oira, que ten ese fallo de que non ten iluminación, para a zona deportiva, a zona donde se fai máis deporte na cidade, o que as beiras do río, e que ti ás 8 da tarde ou ás 7, ou ás 6:30 no inverno non podas atravesala porque non ten iluminación, pois non é un exemplo. Pero desde logo que non é ningún exemplo o Parque do Montealegre, que tantas polémicas suscitou e sigue suscitando. E o Centro de Interpretación de Parques Naturales, que ahora mesmo é unha mole de ladrillo que temos aí paralizada porque naceu con mal pé e porque naceu sin unha filosofía clara, e ahora lle botan a culpa ao Partido Popular de que está paralizado, e realmente a culpa é de quen plantexou o proxecto, que non adicou as partidas suficientes para rematalo e simplemente colocou alí un cartel donde se poñía a inversión, porque se pasan por alí ven que a inversión está clara, o que non hai as partidas para rematalo, non? E ademais nesta cidade, a cidade termal, ao mellor o que menos necesitábamos alí, concretamente alí, era o centro de interpretación de parques naturales, non? E coincidimos tamén co BNG na crítica que fan á ubicación das festas, porque as festas deberían crear ambiente festivo, e desto non se falou aínda, e o máis importante é que unhas festas a xente saia e se divirta e exista ambiente festivo, e pasamos unhas festas na que o ambiente festivo era nulo. É dicir, eu o sábado fun ao concerto que había na Expourense e pasabas por Alameda e non había nin un arco que indicara que estábamos en festas, nin había feira, nin había nada, absolutamente nada que indicara que estábamos en festas, non? Por lo tanto, estas festas eu penso que pasaron á historia como as peores festas que se levan organizando en Ourense. Tamén é verdade, e por eso me gusta matizar o que é moi complicado co presuposto que teñen as festas, facer unhas festas, e neso teríamos que poñernos de acordo todas as forzas políticas. O BNG xa tivo a oportunidade de gobernar, o Partido Socialista está o facendo ahora e nós tivemos antes, e que ca partida que hai é complicado, non? Por lo tanto, habería que plantexarse si queremos ter 7 días de festas, e si queremos ter 7 días de festas, pois habería que, ou 10 de días de festas, pois habería que incrementar a partida ou reducir o número de días. E neso nos deberíamos poñer de acordo, porque non creo que as festas deban ser a arma arroxadiza para utilizar cada vez que gobernan uns ou os outros. O que sí me parece unha temeridade é que sexa o BNG quen presenta esta moción. E voulles a dicir por qué. Porque o BNG hasta fai nada gobernou. Tivo as responsabilidades nas festas de Ourense. E o BNG foi o que colocou o persoal que ahora mesmo organiza as festas de Ourense. O mesmo persoal tamén que colocou no Festival de Cine, que acabou arrasando co Festival de Cine. Por lo tanto, nese pacto que teñen vostedes entre o Partido Socialista e o BNG, que hai moitas cousas que non din, pero aquí hai que poñer por riba da mesa que as persoas cualificadas para organizar as festas de Ourense, moitas delas, cando chegou o BNG ao goberno, apartáronse da Concellería de Cultura ou se puxeron castigadas contra a parede e se colocaron, a pesar de que vostedes sempre están falando do enchufismo do Partido Popular, se lo colocaron a persoas directamente relacionadas co BNG para tomar decisións, entre outras moitas cuestións, nas festas. Eu íballe comentar antes o das Reinas Magas, que foi, eu nunca vin que nos Reis Magos ver aos nenos chorando na Plaza Mayor, dicíndolle ás nais que nos engañástedes, estos non son os Reis Magos de verdade, non? E isto foi unha ocurrencia do BNG. E señora Martín, a Casa da Maxia, a Casa da Maxia do BNG, donde hai de todo menos maxia. Bueno, fixeron maxia para adaptala a outra cuestión, non? Sí, pero a maxia onde está? A maxia é o problema. Nós, no último Consello Municipal de Cultura e en varias comisións propuxemos precisamente que no Consello Municipal de Cultura se trataran as festas de Ourense, porque hai que tomar unha serie de decisións e seguramente si parten do Consello Municipal de Cultura, pois sería menos motivo de crítica, e o BNG pois de momento non o fixo. É verdade que o BNG convocou moi poucas veces o Consello Municipal de Cultura e que ahora mesmo doña Ana Garrido convocou o Consello Municipal de Cultura para darnos unha programación enlatada. Por eso non me parece xusto a crítica que lle fai ao BNG sobre o tema de capitalidade cultural do eixo atlántico, non? Nós o único que nos fixeron pois, é convocar a unha reunión e dicirnos o que iba a pasar durante uns meses no que era a capitalidade cultural. Non nos dieron a oportunidade. Pedimos que se tratara o tema das festas e non se tratou. Por lo tanto, como o Consello Municipal de Cultura ten a capacidade de crear comisións de traballo e as festas son importantes, lle propoñemos esta emenda de sustitución para que a valoren. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias, don José. Sí, dona Susana. Sí, o señor Araujo queríalle dicir que sí, recoñecemos que igual lle hai que dar unha volta ao da batalla de Flores e que non é que nos empeñemos en que se manteña, pero que sí pensamos que debería ser unha decisión consensuada porque tiña unha tradición e tiña bastante aceptación. Por eso o motivo desta moción. O que non sei de que fala é cando di que o persoal que organiza as festas o colocou o BNG, porque cando se lle pregunta á concelleira sobre o programa das festas sempre nos remite a un tal Manuel que lle aseguro que non ten nada que ver co BNG, co cal non sei a que fai referencia cando di iso. En canto ao Bueno, a señora Ana Garrido fala do Consello Municipal da Cultura que non se fixeron propostas, eso xa mencionou vostede, señor Araujo. Reuniuse dúas veces en 2 anos, a última para falar da capitalidade cultural de Ourense do Eixo Atlántico, pero as propostas que fixeron as persoas que alí participaban non foron ben recibidas pola concelleira porque levaba unha programación pechada, sen consensuar, sen fío conductor, en a que o Eixo Atlántico se reduce a presentar representantes de Portugal en todos os actos que se organicen en Ourense, pero sen que teña... Non hai fío conductor, é unha cousa así, vamos a meter algo de Portugal aí. Tampouco dicimos que os xigantes e cabezudos non estean ben para unhas festas, pero poderían ser complementarios coa batalla de Flores se se decide, sobre todo tendo en conta que, como xa dixen antes, a supresión da batalla de Flores non supón ningún aforro. E se desde a Concellería se pretende que a batalla de Flores se desenvolva desde a iniciativa cidadá, como parece que dixo nunha rolda de prensa, está claro que non pode facer como fixo cos maios, no que a partida que había para compensar a participación das persoas que elaboraron os maios non se adxudicou completa e eliminouse unha parte dela. O sexa, que a intención de compensar económicamente os gastos que lle supón a iniciativa cidadá non é adecuada ás pretensións da concelleira, sobre todo se pensamos nunha batalla de flores cos gastos que iso supón e a infraestructura necesaria. O tema das raíñas, que se ten saído, sí, probablemente estivo mal xestionado, non o negamos, pero se ese é o erro que nos poden achacar a xestión do BNG na Concellería de Cultura en todos os anos que estivemos, pois eu estou satisfeita. Naquel momento sí se levaban actividades aos barrios. Repasen os programas das festas daqueles anos. En canto á pregoeira, méritos, que Ourensá, que foi ministra en Madrid, que, por certo, por iso se lle puxo unha placa no Instituto Otero Pedrayo, que foi onde estudou. Va, a ver se me poñen unha a min, que tamén estudei alí e son concelleira do Concello de Ourense. Gustaríame tamén unha parecida. Que fixo cousas cando era ministra por Ourense? Só faltaba. Se non, pa que está? Tamén lembro que na súa etapa de ministra sinalizou os camiños tradicionais e encheunos de topónimos deturpados. Non respetou un. Despois das denuncias tuvo que retirar todos os sinais e corrixir os topónimos. Se iso é a visión que ten esta persoa de Ourense, pois que queren que lles diga? Grazas. Moitas gracias, dona Susana. Sí, por parte de Democracia Ourensana. Sí, dona Susana, Muchas gracias. ten a palabra. Una intervención muy breve ya en este segundo turno, simplemente para contarles nuestra posición en esta moción y centrar un par de cosas que nosotros creemos importantes. de todo lo que se ha dicho en este debate. Nos vamos a abstener por un motivo, no porque no estemos de acuerdo en todo lo que se acaba de decir, o prácticamente casi todo lo que acaban de decir algunos de los grupos de la oposición, pero lo que sí que está claro es que hablan ustedes como si la creación de una comisión, de un grupo de trabajo en este Consello Municipal de Cultura fuera a solucionar el problema que aquí se plantea en esta moción sobre las últimas fiestas de Orense. El problema no es un problema de funciones del Consello Municipal de Cultura, según nuestra opinión, ni de los grupos de trabajo. El problema es de la concejala, de la persona que gestiona y dirige estas cosas. El Consello Municipal de Cultura estuvo siempre ahí, nunca se pronunció sobre el pregonero o la pregonera de las fiestas de Orense y nunca pasó nada. Pasa ahora cuando está al frente la persona que está al frente. Señora Garrido y los demás, les diré que no son los técnicos, por mucho que ella siempre haga referencia a ese tal Manuel, como decía la compañera del BNG, Susana, le echa la culpa siempre a los técnicos. Cuando hay alguna crítica es que son los técnicos. Pues no, señora Garrido, todos sabemos que las decisiones los técnicos la pueden asesorar y las decisiones las toma usted. Y usted, digamos que no está preparada, por decirlo de alguna manera suave, no está preparada porque no sabe. El único error es que la han puesto a usted de concejala de Cultura. Ya tuvimos la desgracia de aguantarla en Educación y ahora tenemos que aguantar en Cultura. Y no sabe, porque sí que es cierto que la batalla de Flores, en lugar de suspenderla, que era una tradición y tenía que haber sido consensuada, pues como mínimo por todos los que formamos la Junta de Área de Cultura. Eso como mínimo. Luego el Consello Municipal. Y luego hay que salir a la calle. Usted tiene compañeros que salen a la calle, que es donde se trabaja, y no salir solo a algunos centros pijos o de élite, como se mueve usted. La batalla de Flores sí que había que darle una vuelta, pero usted no sabe. Entonces, cuando usted no sabe hacer las cosas, coge y las suprime. Y se ha dedicado, desde que usted llegó a la Concejalía de Cultura, a cargarse todo lo que había hecho la anterior concejala. Ya lo hizo también en Educación, o por lo menos lo intentó. Entonces, hay que aprender, señora Garrido, y si no hay que escuchar. Es más, usted es tan pija gestionando, tan pija que las sillas que le ofrecían aquí para la Plaza Mayor no le gustaban y compró otras. Compró otras porque no le gustaban las sillas blancas, porque usted se mueve y gestiona no con los técnicos, sino con intermediarios, amigos suyos, que son unos pijos, que piensan que la cultura es solo para una élite, la cultura es para todos. Otra cosa es la gestión, cómo se gestione, si se paga o no se paga o cómo se ofrece. Entonces, este es el problema que hay en la Concejalía de Cultura, lo hay en las fiestas y no solo en las fiestas. Entonces, la solución no es que el Consello Municipal de Cultura, que por cierto, yo he estado personalmente ya como representante de la Escuela de Música desde su creación, se hicieron grupos de trabajo, señor Araujo, y no fueron adelante, como pasa en muchos otros consellos. Ni siquiera en las reuniones aparece todo el mundo. Yo en las dos últimas no he podido ir, pero está constituido por un montón de gente que luego al final íbamos 10 a las reuniones. ¿Y qué pasa? Que al final la decisión la toma de manera unilateral la que está al cargo. Y hasta ahora las personas que estaban al cargo pues eran más democráticas y había una especie de consenso. Con usted no. Usted no, usted es lo que usted quiera, sus amigos y lo demás. Y todos sabemos cómo funciona. Perdón, cómo funciona. Con lo cual, señor alcalde, si usted quiere que las próximas fiestas de Orense, que ya suponemos que a lo mejor en funciones todavía las va a organizar esta mujer, quítela de aquí o contrólela un poco, porque lo que está haciendo es tirar el dinero y se va a ir cargando poco a poco las tradiciones y las fiestas de la ciudad y el ánimo de la ciudad. De todas maneras, sí que quería decirles una cosa importante, que tienen que controlar usted a esta mujer porque es muy mentirosa, miente mucho en las juntas de área de lo que dicen los técnicos a los grupos de la oposición y lo que dicen los grupos de la oposición a los técnicos, con lo cual pongo este freno a esto y de verdad, el Consello Municipal de Cultura que siga adelante, que intenta hacerlo lo mejor que pueda, pero señora Garrido, que la quiten de en medio. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias, dona Susana. Quen lle corresponde? Dona Ana. Bueno, quero agradecer moitísimo as aportacións da señora Gómez de Deo, deste ánxel exterminador dos temas de cultura. Parece e sabemos que están aquí para outras cousas, non para axudar a esta ciudad ni para facer, como ela reconoce, que non foron os dous últimos, solo son para facer este tipo de descalificacións a esta concelleira que se move, que está na rúa, que vou a todos os sitios, sí, claro, evidentemente. Eu quería reiterar que como concelleira de Cultura válenme todos e cada un dos técnicos que están traballando neste concello, aos cales agradezo a súa xestión, nos cuales me apoio, os que teñen máis anos e os que teñen menos, e que me reúno con eles, que teño un bo equipo de traballo e que as decisións son consensuadas. Porque miren vostedes, a batalla de Flores non era nin batalla nin de flores. Non era. E esta é unha decisión conxunta. Este ano, como somos a capital de cultura que non lles gusta recoñecer do Eixo Atlántico, na cuales durante 2 meses fixemos importantísimas actividades, pois a sustituímos por outra cuestión. E non foi nin capricho, nin veleidade, nin melogomanía. Eu xa teño o meu traballo, os meus anos, e non estou aí para isto, vale? Por tanto, isto o primeiro. Agradezco, sí, a franqueza tamén de Pepe Araújo, porque cuando se xestiona se sabe do que se fala. Te teño que decir que respecto á batalla de Flores sí que xa fixemos contactos con asociacións culturais e veciñais. O mismo, señora do BNG, que fixemos, como sabe vostede, cos maios, que estamos a elaborar un novo reglamento, porque cuando non se concedeu este premio foi porque non o xurado detectou que non usaran os materiais que figuraban nesas bases. Estamos a reformalas e vostedes a teñen todos os grupos repartida na Xunta. Estou esperando que fagan aportacións, que cambiemos as cousas. Por tanto, non veña aquí a decir que nos maios non dimos os premios. Se o xurado ten unhas bases e non se cumplen as bases, a xente que esperaba un premio, pois desgraciadamente non ten ese premio, nada máis. Por eso estamos a cambialo si é con 20 que levaban toda a vida sin cambiar. Espero as súas aportacións. Esto por outra parte. Por tanto, aquí vamos a falar de todo esto. Ben, eu non teño ningún problema de falar das festas de outras cousas. Ou si é verdad que no Consello Municipal de Cultura se pode falar, se poden facer aportacións e, desde logo, estou de acordo que ao mellor se poden acortar tamén as festas, pero que as festas teñen que ser as festas da cidade, estou convencida. Eu lle desexo a todos vostedes que disfrutaran delas este ano. Señor Pepe Araújo, na Alameda hubo dúas orquestas os dous fins de semana. Ao mellor a hora que usted pasou non estaban, pero sí as houbo este ano. Dúas orquestas, eh? Por tanto, se non as viu, ao mellor non pasou por o mismo sitio. Digo, ademais, que, bueno, que disfrutaran, como disfrutaron a maioría dos ourensáns de este ano nas festas. Nada máis, reiterar que apoiamos esta enmenda e moitas gracias. Moitas gracias, dona Ana. Sí, pulse, pulse. Bueno, empezando por último, no meu pueblo, que é un pueblo pequeniño en Palmés, como todos vostedes saben, dúas, tres... Normalmente hai catro orquestas. Catro orquestas para crear ambiente festivo e para unha cidade próximo aos 110.000 habitantes que haxa dúas orquestas nas festas patronais da cidade, xa o di todo das festas. Aí é donde coincidimos en que na programación das festas non coinciden co gusto popular, senón que se centran en outras cuestións. Cando concellos limítrofes teñen un éxito increíble nas súas festas e acadan un montón de público e, polo tanto, sectores como a hostelería se ven beneficiados porque alí van veciños dese concello, veciños de outros concellos, e falo, por exemplo, fai uns días as festas de Barbadás, e aquí colocamos dúas orquestas, unha o primeiro domingo e outra o segundo domingo. Faláballe do sábado á noite. Sin éxito de participación e, desde logo, o ambiente festivo non existiu. Decirlles que quienes propoñen falar de esta cuestión do Consello Municipal de Cultura e o BNG, que o Consello Municipal de Cultura ten unha función consultiva, que non nos temos que olvidar que o que goberna é o que decide, aquí non se lle pode quitar competencias ao que goberna, os que estamos na oposición aportamos ou criticamos, e non se lle pode cargar ao Consello Municipal de Cultura a responsabilidade da organización dunhas festas, que parece que é un pouco como vai encamiñada a súa moción, nin se lle pode cargar a responsabilidade de elexir un pregoeiro. Pero a nosa proposta, como creemos que o seu punto de vista está equivocado, é que o Consello ten a capacidade, se se leen vostedes os estatutos, de crear grupos de traballo e un grupo de traballo ben podería ser o das festas e, por lo tanto, evitaríamonos a maioría destes problemas e ahora mesmo non estaríamos falando desto. Eu dicíalle o das Reinas Magas, doña Susana, ponmo vostede moi ben, pero non foi o único erro do BNG,. Si chega a ser o único erro do BNG non hubieran pasado de 6 a 3 concelleiros. Eso foi como comenzaron, empezaron cas reinas magas, non? Pero despois viñeron, vamos, viñeron un montón de cousas, mermaron o festival de cine, cargáronse unha actividade que xa estaba consolidada como o carnaval de verán, o da Casa da Maxia foi unha ocurrencia dunha noite que o día seguinte decidiron comunicar aos medios de comunicación a través daquelo que chamaban a tenencia de alcaldía e remataron facendo publicidade cos paneles publicitarios, que foi un escándalo en toda regla. O BNG, a verdade é que pasou dunha forma moi complicada por o goberno municipal. Critícolles ao BNG e a continuación á señora Garrido a ubicación das festas. Cando o Partido Popular gobernaba tiña claro que as festas deberían estar encadenadas entre o Xardín do Posío, a Plaza Mayor, o casco histórico, a Alameda e o Parque Barbaña. E cando chegou o goberno do BNG, decidiu, por un compromiso que tiña coa Asociación de Veciños do Parque de Barbaña, cargarse a feira. Foi o primeiro que decidiu facer. A continuación trasladou as festas para o campus universitario. A continuación colleu un festival que antes organizaba en Xinzo, gastáronse unha fortuna, despois non foi un éxito, se o cargaron. A continuación veu o Derrame Rock, deixaron de ter actividade no centro da cidade, deixaron de ter actividade nas plazas, deixaron de xenerar riqueza, que é o que debería ser unhas festas. Por lo tanto, teñen vostedes moita responsabilidade. E despois, insisto, ten responsabilidade o Partido Socialista. Pero non só ahora, sino que daquelas estaban de acordo vostedes e o Partido Socialista en facer todo isto, porque recórdolles que gobernaban en coalición e cando se tomaron todas estas decisións estaban os dous da man. Moitas gracias, don Xosé. A verdade é que con estas festas vostede fala de que non había ambiente festivo, que a xente criticou moito. Eu anduve moito pola calle, probablemente bastante menos que dona Ana. E eu botei de menos que casi imposible encontrarse con ninguén de vostedes. Eu creo que incluso algúns dos que agora critican as festas pois aproveitaron para irse de Ourense, porque dende logo eu non os vin en ningún sitio, en ningunha actividade. E pois veñen aquí a criticar, o cual é lícito. Pero bueno, chama a atención. De verdade, é difícil ver. Lle podo dicir que eu non coincidín en ningún dos actos, en ningún dos lugares que estuven con ninguén de vós, ninguén de vostedes. <coughs> Dona Susana Gómez, por favor, non chame mentirosa a dona Ana, vostede era a que dicía que se habían plagiado os pliegos do servicio de asistencia a domicilio. Incluso vostede creo que dixo, digo de memoria, que hasta se habían plagiado as erratas. Sí, pois xa ve o que dixo a sentencia do Tribunal Contencioso Administrativo que resolveu sobre a cuestión. Dona Susana, non me interrumpa, por favor. Pois non me acuse de cosas que non me podo defender. Non a estou acusando de nada. Eu simplemente estou dicindo, non chame mentirosa a dona Ana. Eu lle estou dicindo que vostede decía que había habido un plagio nun pliego de asistencia a domicilio e o dixo públicamente, dicía que incluso se habían plagiado os erros e un xuiz nunha sentencia dixo que non había tal plagio. Vale? Con respecto ao da planificación das festas, dende logo, lle volvo a repetir como en outras moitas cousas, a oposición ten que fiscalizar, ten que aportar ideas, hai que consensuar cousas, e se pode criticar, pero non se pode gobernar desde a oposición, e cos demais asumamos a responsabilidade de ejecutar o que vostedes digan. Ao final a decisión é dos que gobernan, e aquí en concreto hai xente que podería estar gobernando e non o fai. Despois é moi fácil pretender gobernar dende unha comisión. Así, asao, e despois as críticas e as responsabilidades as asumen os demais. Por eso que é moi fuerte dicir que non son planificadas co pobo e para o pobo. Bueno, somos representantes electos do pobo. Podémonos equivocar, pero as festas as facemos pensando no pobo e como representantes do pobo, dona Susana. O da pregoeira, de verdade que non me acordo, pero eu creo que de logo non é habitual que sea un persoaxe político, pero tampouco é algo que nunca houbera existido. Eu creo que incluso hai políticos desta cidade que foron pregoeiros nas festas do seu pobo, se non recordo mal. E dende logo non é o habitual, pero creo, a verdade é que ahora eu creo que mirando a hemeroteca nos encontraríamos con algún caso. Eu creo que tampouco é algo que se deba criticar. E dende logo, don José, pois esas digresións sobre a pasarela de Oira, non sei a que veñen, que sepa que non é do Concello, a pasarela de Oira é do Ministerio de Fomento, polo tanto a iluminación non é responsabilidade nosa, vale? Don Rosendo. Reclámenlle a Fomento, díganlle a dona Ana Pastor que poña as iluminacións da pasarela do Oira. Bueno, do Montalegre, deso que vostede algún paseo por alí, vaya ás Hortas e verá que funciona e que está funcionando razonablemente ben, e é un espacio maravilloso, ao mellor o critican, non o digo por vostede, e sei que vostede sí que estuvo nas festas, non é a quen eu criticaba, porque é casi imposible velo nas actividades, e despois son os que máis critican. Bueno, o Centro de Interpretación de Parques Naturais, que sepa que se está retomando, pero tamén non sei que ten que ver con isto, e tampouco sei que ten que ver con estos paneles, nin a Casa da Maxia. Ben, eu creo, eu si anduven por a calle e lle podo asegurar que recibí moitas máis felicitacións, había un gran ambiente na calle, a xente estaba satisfeita e dende logo podía haber algunha crítica. Eu creo que decir que haya máis ou menos orquestas nun pobo ou noutro, pero bueno, eu creo que tamén Barbadás pasou a historia por ese concierto porque había unha organización bastante fallida. Si fora aquí, bueno, pois sabe Dios o que hubiera pasado se hubiéramos feito tan mal na organización dun evento desas características. Nada máis, vamos proceder á votación, me parece que se rechaza a emenda, polo tanto, vamos votar en primeiro lugar a emenda. Votos a favor da emenda. Son 14 votos a favor da... Perdón. A emenda. Sí, perdón, 22 votos a favor da emenda, votos en contra da emenda, 3 abstencións, son dúas abstencións, polo tanto, queda aprobada a moción, pero coa redacción dada por a emenda. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para superar o modelo institucional do Estado español e recoñecer o dereito a decidir. Don Xosé, ten a palabra. Bo día. Hoxe, esta é unha proposta que leva o Bloque Nacionalista Galego a este Concello de Ourense, que levou a outros concellos do país durante estes días, durante este último mes, desde que o día 2 de xuño abdicou o anterior rei, o anterior monarca do Estado español. É unha moción na que o que pretende o BNG é levar o debate a este tipo de institucións, aos plenos dos concellos, transmitilo tamén á prensa e deixar claro cal é a posición do Bloque Nacionalista Galego, cal é a posición do nacionalismo galego en xeral, este baixo estas siglas ou baixo outras, como se quedou plasmado nas manifestacións diferentes que hubo durante todas estas semanas en contra da continuidade da familia dos Borbóns ao frente da xefatura do Estado. Volveu saír o debate república-monarquía, volveu saír as posicións máis ou menos enfrontadas. En esto, como noutras moitas cousas, o PSOE e o PP foron da man para manter o sistema, para manter o status quo, para manter o que lle está dando tanto a uns como a outros a posibilidade de perpetuarse no poder. A situación é a que é, inda que aquí falemos e nos enfrontemos e fagamos pois, unha escenificación das posturas diferentes, non? Facendo un balance estadístico dos puntos que levamos ata agora, son 7, incluído este, porque tamén inclúo, xa sei o que vamos votar. Deses 7 puntos, o PSOE e o PP votaron xuntos en 6 ocasións e únicamente diferentes en unha. Dos 7 puntos que levamos deste pleno, 6 puntos votaron o mesmo PSOE e PP e un votaron cousas distintas. Destes 7 puntos, o BNG votou 4 veces distinto ao PP e 3 veces distinto ao PSOE. Démoslle as voltas que queiramos. Transmitámoslle á prensa o noso enfrontamento casi, non sei, mitolóxico entre as dúas grandes potencias do Estado español. Pero o PSOE e o PP o que queren é o mesmo, manter o sistema e manterse eles mesmos no sistema. Cando ao principio se falaba de demagoxia, a demagoxia é tratar mediante halagos de manterse no poder ou de conseguir o poder. Mediante mentiras que se lle fai sobre os sentimentos. Bueno, eso non o fai o BNG. O BNG cree no que pide e cree no que fai. Outra cosa é que non o sepamos facer mellor. Eso tamén é certo. Non temos por que aquí decir as cousas contrarias. Pero nós creemos no que facemos. Vostedes non creen no que fan ni creen no que din. Cando Miguel Abad na primeira intervención Decía nunha frase concreta, é que a ninguén lle gusta redistribuir. Non, a ver, é que estaba pensando realmente que a ninguén lle gusta recortar ás persoas que menos teñen, porque a nós gústanos redistribuir. Nós queremos redistribuir, queremos que paguen máis os que máis teñen. Pero claro, esa dinámica de mentirse a sí mesmos a través de epítetos e a través de palabras e a través de terminoloxía acaba creando esas incoherencias brutales. E acaba sendo este salón de plenos pois unha mentira infinita. Nós pedimos nesta moción superar o modelo institucional do Estado español. O nacionalismo, que máis dunha vez tamén ten falado, sobre todo o representante da Democracia Ourensana, é un movimento político anticuado, pasado, tamén o teñen dito os outros representantes, é certamente un tipo de política, un tipo de movimento política que nace fundamentalmente no século XIX, no? É o movimento das nacións en Estado, que acaba redistribuindo ese poder, ese dereito a decidir a configuración do Estado en función do dereito de nascere, no? O nacionalismo vén de donde naciches, e como ti sintes que ese pobo no que naciches merece a configuración de ser un Estado, volcas a túa estrategia política e conseguir que ese dereito sexa posible en conseguir un dereito que non é outro, a liberdade ou a poder de decidir, que é o que pedimos aquí, recoñecer o dereito a decidir. A monarquía que vostedes critican, que eso do nacionalismo do século pasado, por favor, como me veñen aquí con estas tonterías do século pasado que están anticuados. Estamos falando de perpetuar un sistema monárquico de elección divina por sangre azul. Eso sí que es moderno, eh? Cando entramos aquí as 40 persoas que máis ou menos estamos no pleno, todos nós miramos po cuadro do Felipito, do don Felipe VI, continuador de Felipe I, Felipe II, e como son profesor de historia tamén, sei un pouco de que vai todo isto. Dos Austrias, dos Borbóns, e chegamos agora a afrontarnos con Felipe VI. Realmente, na sinceridade de cada un e de cada unha, non vou entrar aquí en facer estadísticas, pero cantos pensaron ao mirar o cuadro que ven o noso rei, don Felipe VI, súbdito real da corona, manifiéstome aquí como teu vasallo. Cantos pensamos neso? Algún de nós pensou realmente nesa situación? Pois iso é o que significa monarquía, eh? Non é outra cousa. Somos súbditos dunha monarquía parlamentaria na que todos damos o noso vasallaxe a ese tipo. A ver, a cuestión non é si isto é unha coroa real ou si é un papel cuché. Porque a realidade é a que é. Nós somos súbditos dunha coroa e co paso dos séculos fomos modificando un pouquiño a situación de decir, non, é que é unha representación política, simplemente son así como o gran embaixador do Estado español. Non, é unha fórmula máis, como ten noutros estados, de manter un territorio cohesionado. Eu, facendo as clases de territorio e poboación na universidade, falaba yo de varios casos, non? Nos que había territorios, nos que había convulsións e que había tensións políticas, fundamentalmente pola lingua. O exemplo europeo máis claro é Bélxica. E os propios belgas din que o que lles mantén unidos é a cervexa, o fútbol e o rei. A cuestión é que aquí está sucedendo un pouco o mesmo. Miremos para o norte. En Reino Unido está tamén a coroa británica e teñen agora un proceso de referéndum. Nós, neste estado, temos tamén un proceso de referéndum e parece ser que dentro de pouco Cataluña terá que ver si esa posibilidade de decidir se manifiesta ou non. En todo o debate da transición esta continuadora de Franco, tamén se falou moito de Cataluña. E claro, agora don Felipe VI, o rei, o que intenta é falar catalán. É a gran situación da confrontación política. E nós estamos quedando fóra de xogo, desgraciadamente. Unha nación como a galega, que ten todo o dereito a decidir igual que a vasca ou a catalán, estamos quedando fóra de xogo, porque cada vez hai máis pacto sistémico entre as dúas forzas que a nivel do Estado e a nivel galego tratan de manterse no poder para eliminar o problema galego do tableiro de xogo. Quedarnos só, que xa é bastante, con o problema catalán e co problema vasco. Por eso hai que minimizalo todo. Hai que decir que estes perderon votos, que estes están na caída libre, que estes pasaron de 6 a 3, que estes non representan a ninguén na sociedade. Pois miren, señores, outro día na Praza Mayor, cando foi A primeira manifestación había moita máis xente que escoitando a pregoeira. Moitas gracias. Don Gonzalo. Buenos días. Bueno, a todos los que nos estén escuchando ahora el debate que se transmite por internet o a los que nos vean por televisión más tarde, decirle que lo que están escuchando es totalmente real. Aquí en el Ayuntamiento de Orense, el bloque está hablando del derecho de autodeterminación y del derecho a decidir, y de los pueblos y del siglo XIX. O sea, es realmente real, no es una broma y además no es cámara oculta. Es realmente, lo han traído como tema de moción serio y oficial. Este tema del tema de la autodeterminación y todo eso, y del derecho a decidir de los pueblos y la independencia de Cataluña, de Galicia y del País Vasco, es un tema que a mí me gusta mucho desde un punto de vista ideológico. El otro día, por ejemplo, recuerdo que estuve whatsappeando por este tema hace 2 semanas, pues bastante tiempo. Pero no se me ocurriría, pues es una falta de respeto, ponerme aquí en el Ayuntamiento de Orense a tratar este tema. Es un insulto a todos los ciudadanos que nos han elegido, porque realmente que parece aquí que nos estamos, o sea, nos han elegido para otras funciones. En el municipio de Orense estamos para arreglar los problemas del municipio de Orense. Y ponerse a tratar otros temas significa simplemente la frustración de alguien que tiene altas miras en la política y a lo mejor pues no tenías que haberte presentado de concejal, tenías que haber ido al Parlamento y sobre todo al Parlamento español, allí donde se puede reivindicar esto, ¿no? Desde aquí es simplemente hacer el ridículo y nada, simplemente que sepas que decías que cuánta gente va a la Plaza Mayor, a un debate a otro, mira, para el 90% esto es realmente hacer el ridículo total. Y como decías tú que esto lo haces para transmitir el debate, está claro que lo hacéis por un claro interés electoral. Es decir, estas mociones que no valen para nada, como no valen para nada, solo se hacen desde un punto de vista electoral. Y electoralmente ya veis que vais en retroceso, entonces deberíais cambiar el chip. Si hacéis esto por temas electorales y cada vez tenéis menos votos, deberíais cambiar el chip, porque si no sois muy cortitos. Eso es lo que se ve desde aquí. Pero bueno, haced lo que queráis. Moitas gracias, don Gonzalo. Señor Barquero. Ben, bos días a todos. Decía doña Belén que el amor estaba latente. Penso que sí. Ten razón, ímolo ver de seguido. Presenta hoxe o BNG unha moción para superar o modelo institucional do Estado e recoñecer o dereito a decidir. E nós imos a votar en contra desa moción. E ímolo facer porque non estamos de acordo coa exposición de motivos e porque non estamos de acordo coas propostas da moción. Porque esta moción, xa no seu título, amosa un descoñecemento profundo do noso ordenamento constitucional. Señores do BNG, neste país xa, repito, xa se recoñece o dereito a decidir de todos os cidadáns. Porque esta moción, señores do BNG, amosa un descoñecemento profundo de como funcionan as institucións deste país e, por extensión, do resto de países europeos que teñen un réximen similar ao noso. Con respecto á súa exposición de motivos, non vou a entrar en analizar certos aspectos reflexados na mesma, como, por exemplo, a referencia que vostede fai ao anacronismo do réximen monárquico. Pero si voume a deter en cuestións de máis fondura, como a afirmación de que a monarquía é un réximen incompatible cun sistema democrático. Señores do BNG, señor Somoza, o noso partido é, como moi ben sabe vostede, un partido republicano, pero non por eso pode aceptar tal afirmación nin as súas falacias envolventes. Por certo, nas monarquías parlamentarias non hai súbditos, hai cidadáns libres. Porque aceptar esa afirmación relativa á monarquía e á incompatibilidade con o sistema democrático, aceptarla significaría aceptar o que non é. Señores do BNG, a forma política do Estado español é a monarquía parlamentaria, o di o artículo primeiro da Constitución, pero tamén di ese artículo que España se constitúe nun Estado social e democrático de dereito que propugna como valores superiores do seu ordenamento xurídico a liberdade, a xusticia, a igualdade e o pluralismo político. E tamén di ese artigo que a soberanía nacional reside no pobo español, do que emanan os seus poderes do Estado. Sí, señores do BNG,. do que emanan os poderes do Estado. Por eso vostedes poden estar hoxe aquí, e por eso vostedes poden estar no Parlamento de Galicia, e por eso vostedes poden estar no Congreso dos Diputados e no Senado español. Afirmar que a monarquía é un réximen incompatible cun sistema democrático, eso sí que é un anacronismo. Certo é que unha monarquía feudal é antidemocrática, pero aceptar a súa afirmación na moción é negar a realidade das cousas, é negar que España é unha democracia, é negar que en España os poderes do Estado residen nos cidadáns, nos seus lexítimos representantes, é negar que o poder lexislativo do noso Estado o exercen os representantes do pobo español, é negar que o poder executivo neste país o exercen os representantes dos cidadáns, é negar que o poder xudicial emana da soberanía popular e, por extensión, é negar que países como Reino Unido, Luxemburgo, Bélxica, Holanda, Dinamarca, Noruega ou Suecia sexan democracias. Por certo, países que son referentes europeos e mundiais do progreso económico, do desenvolvemento institucional e social, do desenvolvemento dos dereitos e liberdades dos cidadáns. Señores do BNG, en ningunha república do mundo existe maior grado de democracia e de liberdade que nos países que eu acabo de citar. En ningunha república, nin siquera na República Bolivariana que tanto lles gusta a vostedes, nin na República Cubana. Falan vostedes, déixeme falar a min cando me toca, falan vostedes tamén na súa exposición de motivos de que o fío da necesidade de liberdade de decisión para a cidadanía galega se garanta o dereito á autodeterminación. Miren vostedes, señores do BNG, neste país xa, repito, xa existe o dereito á autodeterminación. A Constitución xa recoñece o dereito á autodeterminación, o dereito á autodeterminación do pobo español, no que reside a soberanía nacional, o pobo do que emanan os poderes do Estado. Falan vostedes tamén, señores do BNG, de que se inicie un proceso constituinte. Entendo que plantexan unha reforma da Constitución. Nós estamos a favor dunha reforma da Constitución, reforma que permita decidir novamente a forma de Estado, reforma que permita novamente un debate institucional e que os cidadáns decidan se queren monarquía ou outro réxime institucional e político. Reforma que permita novamente un debate institucional e que os cidadáns decidan se queren manter un estado das autonomías ou dar pasos decididos cara ao federalismo. Porque o noso partido, señores do BNG, é un partido republicano e federalista. Reforma da Constitución que permita, en definitiva, outras reformas no Estado. Sobre a proposta de acordo que traen eiquí, respecto ao primeiro punto, estamos en contra do mesmo polo dito. Xa existe dereito á autodeterminación do pobo español, xa está recoñecido o noso dereito a decidir. Si queren modificar a Constitución, inicien o procedimento legalmente establecido e déixense de brindis ao sol. Respecto ao segundo punto, nós propoñemos que o homenaxe do Rueiro sexa a proclamación da República Española. Moitas gracias. Moitas gracias, don Barquero. Por favor, por no, favor. Por favor. Iso é unha emenda oral, señor secretario. Vamos a ver, don Xosé, polo menos pida turno para poder intervir por unha cuestión de orde, me imagino que será. Podo intervir? Vamos a ver. Vamos a ver. Deixe que termine o turno de réplica e despois valoramos se isto é unha emenda in voce. Pero espere ao final. Deixe terminar o turno de réplica, por favor. Quen vai intervir por parte do Partido Popular? Don Rosendo. Moitas grazas. Uvinam gentium sumus. Xa rematou o seu turno de intervención, don Rosendo. Gracias, gracias. Por favor. Vamos a ver. Don Gonzalo, respete aos membros da corporación. Cada un utiliza o seu turno de réplica como considere conveniente, convinte ou conveniente, perdón, convinte non existe en galego. Polo tanto, respete a don Rosendo, non creo que haxa insultado a nadie, non lle estaba prestando atención, nin haxa feito alusións. Polo tanto, pasamos ao seguinte turno. Don Xosé. Por unha cuestión de orde, pediría que o secretario aclarase si eso que fixo no último momento da intervención o concelleiro voceiro do Grupo Socialista era unha emenda in voce o de cambiar o segundo punto porque se xa unha proclamación da República Española. Vamos a ver, termino o seu turno de réplica, faga o favor, e ao finalizar os turnos de réplica valoramos esa circunstancia. Interveña, por favor. Ai, desde logo. Mire o que sucede con todo esto. A ver, eu entendo que é moi difícil e moi complicado tratar unha moción deste tipo porque realmente é fundamentalmente ideolóxica, non é unha moción pragmática, e aí ten toda a razón o señor Jácome, isto non lle interesa a maior parte da cidadanía galega, non lle interesa a maior parte da cidadanía ourensá, pero sí é unha moción na que cada un de nós pode establecer o seu criterio ideolóxico. Nós sí somos republicanos, nós sí creemos nunha república galega, pero non somos como a xente do PSOE, que é socialista de boquilla e republicana de boquilla, e así lle vai. A nós iranos de outra forma distinta, pero iso é unha cuestión diferente, é unha cuestión máis relacionada coas siglas e coas organizacións políticas, porque o voto nacionalista creceu nestas últimas eleccións, e iso basta mirar tamén a facer os números. Eso é o que hai. O voto nacionalista creceu. O voto nacionalista creceu. Esa é a realidade. A cuestión está clara, a cuestión está clara. Si nós o que estamos aquí levando é unha moción na que realmente decidimos traer ao debate o noso pensamento político. Somos nacionalistas e ninguén nos pode acusar deso. É o que somos. E como nacionalistas galegos queremos que haxa unha república galega. Queremos que haxa unha oportunidade para decidir e non me vale agora contos de que a nosa é unha democracia que a través da Constitución e do seu punto primeiro establece que somos unha monarquía parlamentaria, pero que a soberanía é popular. Cando decidimos ter rei, señor Barquero? En que momento votamos a que ese Borbón estuvera aí? Porque eso creo que é a democracia. A democracia é votar. E na segunda parte da intervención di, no, nós estamos a favor de cambiar a Constitución e que xa haxa unha plebiscito para ver si hai ou non hai continuidade da monarquía. Coño, e iso por que non o dixo Rubalcaba? É máis, que papel tiña Rubalcaba en todo isto? Por que estratéxicamente vaise o señor Borbón cando Rubalcaba marcha? Por que non esperan a que o novo secretario ou secretaria xeral decida a posición do PSOE? Que ten que ver con eso as fuxidas de distintos parlamentarios socialistas? Saben vostedes, como eu puxen nalgún sitio, que eso significa a súa eliminación como partido mayoritario? Esa posición que tiveron hai uns días e agora intentan retrotraerse dicindo non, aforamento non, Nós de acordo en esto, en de cambiar un cromo por outro, pero aforamento non. Pois aforamento sí, porque o di o rodillo popular. Igual que dirá dentro de pouco que se cambian as leis porque este tipo de democracia non lles interesa. Entonces vamos cambiar e vamos facer a votación directa do alcalde. E vamos facer despois outro cambio maior para seguir apretando e seguir apretando. Non sei cando se descolgarán, pero creo que xa non están a tempo. Moitas gracias, don Xosé. Don Gonzalo. Sí, primero decir que me ha llamado la atención que Barquero haya entrado al trapo en este debate y haya consumido 7 minutos los ciudadanos, 8, y que siga hablando de un tema que realmente a nivel municipal, cuando no tenemos competencias en esto, es realmente ridículo. Y simplemente señalar que lo que ha hecho aquí el señor Rosendo, que ha utilizado una frase en latín, Me ha parecido una falta de respeto, sobre todo para mí, porque él sabe perfectamente que a mí me expulsaron del colegio en primero de BUP y no llegué a segundo, que es cuando se daba latín. Así que lo hizo claramente para atacarme a mí. Claramente. Moitas gracias, don Gonzalo. Señor Barquero. Empecemos por el final. Lamento que don Gonzalo, perdone, don Gonzalo, llamo su atención, reclamo su atención. Lamento que no le haya gustado mi intervención y que haya consumido 7 minutos en entrar al trapo. Yo soy de los que opino que aquí se viene a debatir, no se viene a estar, se viene a debatir y se viene a entrar al trapo siempre, en todas las cuestiones, nos gusten o no nos gusten. No venir aquí a debatir es un fraude a los ciudadanos. O venir aquí a no debatir es un fraude a los ciudadanos. Interprételo como quiera. La cuestión de la república versus monarquía, yo creo que es una cuestión muy importante, que merece un debate sosegado. A lo mejor este no es el foro, pero puesto que el Pisuerga pasa por Valladolid y el señor Somoza lo ha traído a colación, no tengo ningún inconveniente en hablar al respecto. Señor Somoza, usted quiere una república gallega. Yo, señor Somoza, yo no quiero una república gallega. Yo no quiero una república gallega. Compañeros, pero la explicación é sencilla, a explicación é bastante sinxela. Nós non somos nin nacionalistas nin independentistas como vostedes. Polo tanto, no noso ideario político non se contempla a posibilidade dunha república galega. Nin de lonxe. É máis, nós somos federalistas e nós, evidentemente, somos republicanos a nivel do Estado español. Pero nós, si tiveramos que movernos desa posición, iríamos, como sempre dixo o noso ideario político, hacia a internacionalización, no hacia a segregación. Vostedes van en contra dos tempos, vostedes van en contra da modernidade e dan exemplos sistemáticos de o mesmo. Cando se votou a monarquía neste país? Eu, home, a miña memoria é fraca, pero penso que se votou o mesmo día que se votou a Constitución. Probablemente vostede non o recorde por temas de edade, pero foi a miña primeira votación. Eu tiña 18 anos recén cumplidos e por eso tiven esa oportunidade. A mellor vostede e as persoas que lle acompañan non tiveron esa oportunidade. Pregunta vostedes que ten que ver a dimisión de Rubalcaba coa abdicación do rei. Eu voulle facer outra pregunta que ten que ver a abdicación do rei coa eliminación na primeira ronda da selección española de fútbol no Mundial? Absolutamente nada. Coincidencias temporais. E iso sabe calqueira. Calqueira que como mínimo lea o periódico. Agora, a vostede lle gustan moito os argumentos envolventes. E lle gusta falar de coincidencias que podan ser que de 7 ou 8 mocións coincidamos o Partido Popular e nós en moitos puntos. Mire, neste punto eu penso que coincidimos porque nós somos constitucionalistas e vostedes non. Porque vostede, como ben dixo, está pensando na República Galega. Nós non. Nós temos outra visión do Estado. E cando queira falamos desa visión de Estado e falamos do seu reduccionismo ideolóxico. Mira, eu cando estudiaba destas cuestións na facultade sempre me dixeron o nacionalismo é unha cousa da burguesía dominante. É un invento da burguesía, e sempre o foi. Parece ser que vostedes do manifesto comunista leeron o que lles interesou. E, por suposto, o capítulo relativo ao internacionalismo non o deberon de ler. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Barquero. Don Rosendo. Moitas grazas. Señor Somoza, estiveron máis de 5 anos, 5 anos e medio, votando xuntos como bipartito, votando auténticos disparates. E agora, como non son goberno, diverxen. E do que se van a gloria vostede? Mellor que cale. Eu non entro ao trapo, efectivamente non entro ao trapo diante da contaminación acústica total, diante dun auténtico compendio de desatinos e disparates, señores do BNG. Por certo, dixen o de ubi non gentium sumus, frase de Cicerón, porque vaya entre que gente estamos. Argumentan os señores do BNG que a monarquía é un réximen incompatible con un sistema democrático. Pon aquí, eu lles digo, Noruega, Holanda, Suecia, Dinamarca, Bélxica, Reino Unido, non son acaso países democráticos? Non o son acaso? E teñen como forma política ou a monarquía parlamentaria ou a monarquía constitucional. E son dos países máis desenvolvidos do mundo a nivel político, económico e social. Polo tanto, malos exemplos vén vostede a por aquí. Pasa que vostede confunde xa o Concello co Congreso de Diputados. En eso estou de acordo co señor Jácome. A monarquía supuxo en España a continuidade co franquismo. Expoñe vostede do argumentario. É un feito histórico, ademais innegable, que no proceso da transición da ditadura á democracia, o rei tuvo un papel esencial. Solo vostedes. Tes calada, señora do clítoris. Polo tanto, o mellor que vostedes podían facer é que non creen da democracia. Don Rosendo, por favor. A capacidade para dona Ximena, por favor. Sexa respetuoso, aínda que unha persoa a interrumpa, a única persona, dona Ximena, que ten capacidade aquí para mandar calar a alguén son eu. Corresponde ordenar o debate. Sexa respetuoso. Aínda que os demais non o sexan, lle pido que sexa respetuoso don Rosendo. Don Gonzalo, vostede non está no turno da palabra, faga o favor de calar. As súas tonterías digas cando lle corresponde o seu turno de réplica. Don Rosendo, pídolle por favor que respete os demais. Non pode vostede mandar calar a nadie. Me está Vale, sexa respetuoso. Ben, corespóndeme a min facer esa labor. Pois fago. Respétame. Argumentan tamén que se inicia un proceso constituinte, porque moitos galegos e españoles dende entón non votaron a Constitución. Eu póñolle exemplos. En España o proceso constituinte pois é bastante recente. A Constitución francesa foi aprobada do 1958. A alemana do 1949. A italiana do 1947, en Estados Unidos do 1787, e non hai ninguén que invoque a obxección do máis mínimo rigor xurídico. Ah, pero vostedes o de BNG sí. Non sei. Dereito á autodeterminación, tamén expoñe vostede do argumentario. A ONU somente avala referentes de autodeterminación por parte dos pobos que son coloniais, que estén ocupados militarmente ou aos que se lle neguen os dereitos cidadáns. Non é o caso. Só se vostede vive en outro lugar. Dereito a decidir. O dereito a decidir non existe nin en España nin en ningún outro país do mundo. Non existe o dereito a decidir en sentido xenérico nin o dereito á secesión no senso particular. Os tratados internacionais, señor Somoza, usted é profesor de Historia, acaba de dicir aquí, protexen a integridade territorial das democracias de maneira expresa. Por lo tanto, o seu argumentario. Señores, dígolles unha cousa, a ignorancia afirma ou nega rotundamente. Os argumentos deben facer reflexionar aos ignorantes para que muden as súas teorías. Por lo tanto, confunden vostedes de escenario, traen o que lle mandan traer a este escenario, cando en Ourense e do Concello de Ourense, da terceira cidade de Galicia, hai tantas necesidades, hai tanto que reivindicar, temos que discrepar de moitas cuestións e veñen vostedes a falar de Filipito, palabras súas, etcétera, etcétera, que despreciable desde o sentido político personal, político monárquico e político democrático. Alá vostedes, fagan o que mellor lle veña en gana. Termino. Uvinum gentium sumus. Que lista vostede, don Rosendo. Moitas gracias. Vamos a ver, eu creo que o comportamento que temos aquí moitas veces entre nós xustifica o porqué nun momento determinado todos sacrificamos ou todos sacrificaron algo ou moito para que, de acordo, e repito, sacrificando algúns ou todos moito, nos déramos como forma de goberno a monarquía parlamentaria, porque viñamos dunha guerra civil e viñamos dunha ditadura da que quizáis ao mellor non deberíamos olvidar todo. E aquí me chama a atención que vostedes, os do BNG e os demais, presentan unha moción, non hai emendas, e ten un segundo apartado, eu creo que teño a mesma emenda que vostedes, que é homenaxear a unha persoa que é don Antón Hipólito Alonso Ríos. E nadie se referiu a él. Eu creo que falar desa persoa a mí me sorprendeu. Eu creo que podía ser unha persoa, ao mellor non sei se se fixo xa, que se merecería un film ou unha película. Unha persoa que pon de manifesto mellor por que temos esta forma de goberno. Era unha persoa de orixen humilde, estuve mirando un pouco ayer algo da súa vida, tivo 12 irmáns, 4 fillos, algo bastante distinto ao actual. A principios de século, sendo moi xoven, emigrou a Argentina, alí defendeu o galeguismo, bueno, a República Galega. No ano 31, quizá foi a súa desgracia, un pouco antes da Guerra Civil veu a España para defender o galeguismo, para defender o Consello de Galiza, a República Galega, e durante a guerra, aparte de enfrentarse á dictadura, bueno, ao fascismo, ao levantamento, chamoume a atención que durante casi toda a Guerra Civil, para non ser asasinado, disfrazouse de mendigo, pero non un día, sino que durante casi toda a Guerra Civil fíxose pasar por un mendigo cun nombre, Afranio Amaral. Chegou a estar nunha cova máis dun mes, foi criado, etcétera, etcétera, hasta que pudo volver sin que morrera, pudo volver a Argentina, donde con Castelao pois foi presidente, despois de que o deixara Castelao, do Consello de Galiza, e nadie se refire a él. Se aprobe ou non se aprobe a emenda, sexa ou non sexa republicano, pida ou non pida a independencia de Galiza, o meu respeto hacia esta persoa. E dende logo, no Partido Socialista podemos ser republicanos ou non, hainos que podan ser ou non, igual que podo saber laicos ou non, seamos un partido laico, pero dende logo nun momento determinado asumimos unha forma de goberno que é a monarquía parlamentaria, don Xosé, para simplemente mirar o futuro con máis tranquilidade e que nos puderamos dar un futuro en paz, porque vostede veu que se monta aquí con auténticas tonterías que a veces rezuma os odios por todos os poros da pel das persoas, que a veces dá a impresión que cunha mera discusión estamos dispostos a coller unha pistola e pegarnos tiros. Eso foi o que levou a que nos dotáramos dunha forma de goberno. Eu creo que non sexa, quizá non será o momento de abrir o debate na situación actual e ao mellor o habrá que pensar e discutir e debatir no futuro. E aquí nadie é siervo de nadie, aínda que sexamos unha monarquía parlamentaria. Vamos a votar, polo tanto, esta moción. Perdón, unha cousa, bueno, tamén facemos a aclaración que decía vostede, don Xosé, por parte do secretario, que é unha cuestión de orden. Porque o señor Somoza fixo unha alusión a min na súa exposición sin me deixar contestala, No. Se dirixiu a min personalmente. No, eu creo que non hai alusións, eu creo que non se dirixiu a vostede. Na miña intervención había unha cousa que non quería. No, eso non é unha alusión, por favor, don Miguel, non é unha alusión non é unha alusión. O señor secretario, si pode aclarar a súa intervención, si é unha emenda, un emboche ou non. Por favor, señor secretario. Hombre, en primer lugar hay que ser ciertamente flexible para llegar a interpretar que esto es una cuestión de orden, lo que ha planteado usted. Esto no es una cuestión de orden, que viene definida en el artículo 94 del ROF. En segundo lugar, no me ha parecido entender, al menos yo no lo escuché, que el señor Barquero hiciera referencia a ningún tipo de enmienda verbal. No lo he escuchado yo eso, no sé si lo ha formulado, yo creo que no. Y en tercer lugar, ni en el ROF ni en el reglamento orgánico está prevista la posibilidad de presentar una enmienda de forma verbal, ni tampoco en la interpretación que en su momento hizo la Junta de Portavoces en relación a las enmiendas que se presentaban en este pleno. Con independencia de que en ciertas ocasiones este plenario ha sido flexible a la hora de interpretar que determinadas propuestas, que determinadas mociones podían ser objeto in voce de una pequeña modificación que sería suprimir una frase o algo así. Pero desde luego como enmienda formalmente no existe la posibilidad de presentarla verbalmente en este ayuntamiento. Moi ben. Ben, procedemos entonces á votación desta moción. Votos a favor da moción. 3 votos a favor, votos en contra. 22 votos en contra, abstencións, dúas abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que dona Ximena. Sí, hoxe tócame traballar. Bon, quixera dicir o primeiro que quixera dicir sobre esta presentación desta moción é que o BNG xa o dixo en un pleno e o reiteramos hoxe aquí. Nós creemos que a mellor xestión que se pode facer con estes espazos e soportes publicitarios en estes momentos é a xestión pública, empregalos como mecanismo de difusión das actividades das concellerías e, ademais, poñelo a disposición do asociacionismo de base, de todas aquelas iniciativas sociais sin ánimo de lucro que en esta cidade se organizan e traballan e que teñen moi poucos espazos para a difusión das súas actividades. O Verán é Arte, que é unha iniciativa cultural na que teño a fortuna de participar, inicia estes 2 meses de verán con máis de 40 actividades e temos que andar mirando en que parede da cidade podemos colocar un anuncio, porque non hai espazos públicos para colocar e para informar a cidadanía de todas as iniciativas sociais que se están desenvolvendo, que son, ademais, moitas. Falamos do concurso que está en marcha para a adxudicación destes espazos. E eu vou a facer, sobre todo, preguntas ao Pleno do Concello de Ourense, ao Goberno. Como pode ser que máis de 110 espazos de soporte publicitario da nosa cidade podan custar ao ano 6.831 euros, como se fai a valoración do canon mínimo que se pon nos informes técnicos que avalan esta proposta? Como pode ser que estemos falando de 62 euros ao ano por 110 soportes publicitarios? Como é posíbel que isto se faga así? Parécelles a vostedes que isto preserva o interese público da cidade e é unha retribución adecuada para máis de 110 espazos expositivos da cidade? Porque son 62 euros ao ano por 110 paneis. E eu estive mirando e un anuncio pequeniño en La Región de 3 por 5 centímetros custa un solo día 74 euros. Hai algo que non funciona. Ou non estamos aproveitando ben, ou temos algún amigo que queremos que explote os paneis publicitarios, ou algo está pasando ou algo non facemos ben. Probablemente teña que ver con que non temos unha valoración económica nin unha ordenanza na que se diga cal é o custe de empregar estes espazos publicitarios na cidade de Ourense e se fagan valoracións mirando cara a outros sitios, pero que non se deixe claro cal é a valoración técnica económica que nos leva á conclusión de que durante 4 anos explotar 110 paneis publicitarios distribuídos por toda a nosa cidade lle pode costar a unha empresa publicitaria 40.900 euros durante 4 anos, cando este goberno plantexa gastarse en publicidade durante o 2014 545.000 euros, que é o que veñen na proposta de orzamentos, que non sabemos ben se acabarán chegando a algún sitio. Como pode ser que a xestión de espazos publicitarios durante 4 anos lle custe a calquera desta cidade que faga a súa proposta 40.900 euros, cando nós vamos a gastar 545.000 en publicidade nos medios de información? Non tería moita máis lóxica, non tería moito máis sentido que aforráramos algo deses 545.000 euros, non xa como propón o BNG para a axuda social, que me parece esencial, senón do que reste dese aforro, que aforráramos algo deses cartos, deses anuncios que se poñen na prensa e fixéramos promoción das actividades municipais a través destes espazos de publicitarios? Non tería máis sentido ir a esa medida de aforro? Porque outro dos motivos polos que se fixo este concurso e aparece nos informes e no expediente é o actual estado do mobiliario. Dixe que o mobiliario está en un estado, pois, que hai que mellorar, que cumpriría unha modernización, unha mellora deste mobiliario, pero que despois, nos pliegos e nas cláusulas do propio concurso, non hai ningunha valoración, non se fai valoración sobre a mellora. Pode unha empresa ofrecer un canon baixísimo e non facer ningunha mellora. E non lle podemos decir que non, porque como nos plegos non incluímos a mellora como parte da valoración, atopámonos nas circunstancias de que estamos regalando 110 espazos de exposición de actividades repartidos por toda a cidade, coa virtualidade que ten eso a nivel informativo, por 6.800 euros ao ano. Dende logo, para nós, é un erro por parte do goberno municipal e por eso traemos aquí e por eso fixemos unha proposta a través do rexistro para pedir que se paralizara ata que se estude de forma máis pormenorizada o interese público que ten para esta cidade. Que cedamos todos esos espazos de exposición, de publicidade e de información por tan só 6.800 euros ao ano, por tan só 62 euros ao ano por espazo expositivo. Cando despois queremos facer a presentación dun ciclo teatral, dunhos maios ou de calquera historia, e si temos que poñer un anuncio na prensa un solo día do ano, un solo día do ano, nos custa a media páxina 1.700 euros. E un anuncio pequeno de 3 por 5, 74 euros. Estámolo facendo fatal, estase facendo mal, e se a excusa é que se fai igual en outras cidades, tamén se está facendo mal no resto de cidades. Se o único beneficio que vai ter o Concello son 6.000 euros, o que nos interesa dende o Concello é xestionar nós esos propios espazos, liberar os cartos que gastamos nos medios privados a través de informar a cidadanía en eses espazos. E é fundamental que empecemos a tomar conciencia de que as políticas teñen que mudar. Teñen que cambiar, hai que cambiar as formas nas que miramos esto. Non pode ser que este concurso de 6.800 euros ceda a unha empresa privada que non sabemos que estimación económica pode sacar en beneficio desto por 6.800 euros. Se a cantidade fora outra, poderíamoslo incluso pensar. Se a cantidade suplira parte do diñeiro que vamos a gastar ou que vai a gastar este goberno en publicidade e propaganda nos medios convencionais, quizáis se podería incluso pensar, pero que o que se está facendo é un regalo. Estamos regalando 110 espazos de publicidade e estámoslo regalando ao mellor postor sin pedirlle que mellore o mobiliario, sin pedirlle que o renove, sin pedirlle que o modernice, sin exixirlle ningún tipo de cuestión a respecto da modernización. E lle vamos a ceder libremente os espazos, cando seguramente a xestión municipal de mantemento desos soportes sería moi económica e nos permitiría aforrar moitísimo diñeiro do que se vai expoñendo as actividades municipais nos medios de comunicación. Para a miña primeira intervención, pouco máis que eso. Queremos que se paralice este concurso, que se faga unha ordenanza específica na que se diga canto custa utilizar un panel destos no Concello de Ourense. Sería importante que o clarificáramos. E despois, se hai que ir a un proceso de contratación, nós dende logo nos opoñeremos, porque creemos que a xestión ten que ser municipal. Pero si o queren facer da súa maneira, se o queren privatizar, se o queren sacar a xestión privada, o mínimo é que se faga un cálculo exacto do diñeiro que o Concello ten que recibir por dar ese privilexio a unha empresa. E, dende logo, non poden ser 62 euros por ano, cando un anuncio na prensa nos sale un día a 74 euros. Grazas. Moitas gracias, dona Ximena. Por parte de Democracia Ourensana, dona Susana. Muchas gracias, señor alcalde. Muy bien dicho todo lo que acaba de decir mi compañera del BNG. Intentaré plasmar nuestro punto de vista, aunque coincide prácticamente en todo. Simplemente empezar esta exposición diciendo que ya hace muchos meses, ya estaba todavía el señor Pedrayo de concejal de Comercio, Democracia Ourensana, en una junta de área empezó a preguntar por los ingresos que había por la explotación de estos MUPIs, y después de muchos meses, y le estoy hablando de muchos meses, hagan ustedes el cálculo de aquellas había junta de área cada semana, multipliquen ustedes las veces que lo hemos preguntado, después de mucho indagar, desde el gabinete de prensa se nos mandó un informe diciendo que no, desde allí no constaba ningún tipo de informe, perdón, de ingreso. A partir de aí, se saca concurso y esta nueva noticia hace que mi compañero Gonzalo, en una junta de área, pregunte y diga que cómo se puede sacar por ese precio el concurso, porque es irrisorio, da risa y da vergüenza. A partir de ahí decide hacer un escrito para intentar paralizar esto, se suma, se habla con el resto de los grupos de la oposición y juntos, pero no revueltos, BNG y Democracia Ourensana presentan dos escritos pidiendo esta paralización. A mayores, se trae a debate plenario gracias a la iniciativa de ellos y el Partido Popular ya nos explicará por qué no se quiso sumar a esto. Pero aparte de todo lo que acaba de decir Ximena, que está muy bien dicho, tenemos que hacer un poco de historia. Este contrato de explotación se termina en el 2009, pues desde el año 2009 no hay ningún tipo de control, que eso también es muy importante, ya no solo es la gestión, es que no hay control sobre esta explotación. No hay contrato, la empresa no paga un canon, y no se le requiere a la empresa en ningún momento que entregue las llaves de los MUPIs y que el Concello tenga otra vez la disposición y la gestión de los mismos. ¿Qué pasa? Que desde el año 2009 al año 2014 en el que estamos, donde aparecen los únicos informes del señor Barquero y la señora concejala de Comercio pidiendo que se entreguen las llaves, que se pongan a disposición, y se pregunta desde Hacienda, desde la Concejalía de Hacienda, a ver si es posible que se le pida a la empresa que pague el canon que debía, pues echen ustedes cuenta de cómo gestionan ustedes. Desde el año 2009. El control o el supuesto control o descontrol parece ser que se llevaba desde el gabinete de prensa. Había que pensar, había que preguntarles a ellos a ver cómo se hacía, si no había control, si la empresa no tiene que pagar, si nadie lo gestionaba. Pero estos estaban recibiendo un dinero, pues alguien tendrá que tener la responsabilidad. Son puntos que deberían de ir anotando para luego contestar o por lo menos llevar un control. Lo que no sabemos o no hemos conseguido saber es si todos estos años el Concello de Ourense ha pagado por los MUPIs a esta empresa. No me refiero solo a la parte que ya tenía concedida el Concello de explotación gratuita, que le daba la empresa dentro de su contrato, sino al resto. Habría que saber esta información y sería muy interesante. El único dato que nosotros tenemos y no coincide con los datos que acaba de dar Ximena es que en lugar de 110 MUPIs, a mí el técnico de comercio me ha dicho que son 210, con lo cual el precio todavía es más irrisorio. Eran 248, de los cuales es la información que tengo yo pero da igual. Arriba o abajo, el precio de esta concesión es irrisorio. Si son 210, le saldría al mes aproximadamente de media 3 euros a la empresa. Tendría que pagarle al Concello por cada uno de estos MUPIs. Pero según los datos de la Concejalía de Comercio, ahora mismo la empresa que se está encargando de abrir el MUPI, limpiarlo y colocar la cartelería está cobrando 8 euros, con lo cual si el precio sería 8 euros y de esos 8 euros le tienen que dar 3 al Concello, todavía le quedarían 5 a la empresa. Todo esto datos actualizados a este mes. Pero es que a mayores le regalamos toda la recaudación de la explotación de esos MUPIs. Entonces, dígame usted si esto es de risa, de coña, es una vergüenza, o como lo quieran ustedes llamar, porque parece ser que después no se puede decir vergüenza, sinvergüenza, desvergüenza ni cosas de estas, porque te echan del salón de plenos. Bien, una vez que ustedes deciden sacar otra vez la concesión, la sacan a nuestro modo de ver, y así se lo hemos plasmado en este escrito, la sacan ustedes mal, porque en los pliegos, en las cláusulas administrativas y en las técnicas se habla todo el rato del informe de necesidad. Este informe de necesidad parte de la Concejalía de Comercio y la necesidad, dice que se ha finalizado el contrato anterior años A y que el actual estado del mobiliario urbano es, bueno, que es demasiado antiguo y que hay nuevas tecnologías que habría que modernizarlo y adaptarlo por otros más modernos y más adecuados a las nuevas necesidades de los ciudadanos. Porque no olvidemos una cosa, todo esto se hace siempre en base al interés público y al interés y necesidades de los ciudadanos. Yo por ahora en todo este proceso no he visto el interés de los ciudadanos ni la defensa del interés público por ningún sitio, que quede constancia de eso. Bien, pues si este es el informe de necesidad, resulta que este informe de necesidad no se refleja en los pliegos de contratación, porque pone el objeto del contrato es la necesidad, viene determinada por el informe donde dice que básicamente es atender y mantener el mobiliario urbano y la obtención de recursos. Que alguien me explique, porque el informe de necesidad dice una cosa y los pliegos dicen otra. Pero si seguimos avanzando en cosas que no están bien y nos vamos otra vez a centrar en este precio, en este coste irrisorio y casi rayando lo vergonzoso, ustedes hacen un cálculo más o menos aproximado y estimado en base a una ordenanza fiscal que ni siquiera contempla el nombre de estos soportes publicitarios. Es decir, ustedes están utilizando la que más se asemeja, por eso en la moción el BNG está pidiendo y en el escrito que nosotros presentamos que se paralice y que se elabore una ordenanza fiscal específica que regule este precio. Los soportes publicitarios estarían dentro de otras cosas. En esa ordenanza se tratan ciertos tipos de utilización, pero los soportes publicitarios estarían dentro del epígrafe otras cosas que vamos a ver si las podemos meter en algún sitio. ¿Qué pasa? Que estamos haciendo una contratación para 4 años con una prórroga, deberíamos de darle la suficiente importancia como para que esto esté regulado en una ordenanza fiscal para poder establecer una tasa. Y por último decir, pues, que la gestión y la explotación de estos MUPIs realmente deberíamos de hacerla nosotros. No necesitamos regalarle el dinero a una empresa para que gestione un suelo público por el que está pagando una cantidad irrisoria, para que luego haga un negocio, cuando nosotros, como bien ha dicho Ximena, estamos pagando muchísima cantidad de dinero en publicidad, y ya no solo en publicidad en los medios de comunicación, sino en cartelería, en todos los dípticos, trípticos, para publicitar las actividades que luego se quedan en los sótanos de las concejalías porque no se reparten o andan tirados por ahí. Todo eso sí que se puede hacer en los MUPIs. Y si no les gusta o no consideran que eso sea interesante, retírenlos. Retírenlos. Lo que no podemos hacer es estar continuamente con las concesiones regalando dinero, ya no voy a decir ni amigos ni enemigos, regalando dinero. Déjenlo ahí. Entonces, me gustaría saber, antes de seguir manifestando cualquier tipo de posición por nuestro grupo, lo que tienen que decir ustedes como grupo de gobierno. Nada más y muchas gracias. Dona Juana. Bo día, señor alcalde, bo día a todas e a todos. Señores do BNG, para justificar la contestación a su mención, fíjese, voy a empezar por el final. En su exposición de motivos nos plantean la gestión directa de los espacios publicitarios de mobiliario urbano. Al respecto, tengo que decirle que la gestión directa es muy compleja, ya que en estos últimos momentos la diferencia, incluso legislativa estatal, nos está privatizando, y ustedes lo saben bien, lo han dicho en este pleno, de contratar personal y además optimizar los recursos humanos de este concello. No obstante, estamos intentando mejorar los recursos existentes y apoyándonos en la implantación de nuevas herramientas tecnológicas es lo que nosotros hemos apoyado este concurso. Pero esto lleva su tiempo y aún siendo consciente que en un periodo no demasiado largo, claro que podría plantearse la gestión directa de servicios municipales como esto, pero hoy les digo que es imposible. Y esto no es demagogia, que hoy se está hablando mucho de esta palabra, sino la pura realidad. Y por ello se plantea la explotación publicitaria por un periodo de 4 años, un periodo de 4 años que necesita nuestra ciudad a medio plazo, señores. Un periodo solo de 4 años, cuando en otras concesiones estamos viendo periodos de 10, 15 y 20 años. Ciudades tan importantes como La Coruña, Madrid, Barcelona, Valencia, que en su canon es un canon cero. En referencia a la utilización e ahorro mediante la utilización institucional de este canal, de acuerdo con los canales de comunicación, como han planteado ustedes, con el ciudadano son muy variados. Este canal es muy variado. Tenemos hoy aquí la prensa escrita, tenemos la televisión, tenemos las redes sociales del Concello, tenemos las páginas web del Concello. Por tanto, considero que la utilización no tiene por qué ser excluyente, sino complementaria, señores, no excluyente. Este tipo de publicidad no tiene que ser excluyente, sino complementaria con otros medios de comunicación. En cuanto a su propuesta de que estos espacios pueden ser utilizados por diferentes concellerías y movimientos asociativos, estoy completamente de acuerdo. Pero debemos empezar por el principio, identificando, coordinando y regulando a los diferentes colectivos ciudadanos para la utilización de este canal. Y esa labor me da la sensación que no es muy fácil, pero asumo el reto de trasladar a mis compañeros y compañeras más vinculados a este movimiento de asociativos para iniciar un proceso transversal y poder llevarlos a cabo. Yo sí que estoy de acuerdo con este punto. Sobre la elaboración de una ordenanza fiscal, en este momento se descarta toda vez que regulamos su explotación mediante este procedimiento abierto de contratación. Y con estos argumentos, el punto primero de la moción, que es la paralización del procedimiento aberto para a contratación do servizo de explotación publicitaria do mobiliario urbano, no dá lugar. En cuanto al aspecto que plantea en referencia a la cuantía del canon, pues sí, pueden ocurrir dos cosas. Que ustedes tengan razón o que no la tengan. Por el supuesto que ustedes tuvieran razón y el canon fuese abajo, desde el punto de vista económico, le aclaro que es un mínimo, y será el propio mercado, en base a la oferta y la demanda, quien nos defina la realidad y de la explotación ofertada, ya que, como bien saben, Es un procedimiento abierto. Por tanto, desde ese punto de vista, si fuese altamente rentable y viable, seguro que existirán ofertas que se acercan al valor de la renta del mercado. Por si el contrario usted no tiene, perdón, si por el contrario ustedes no tienen razón, las ofertas se acercarán al canon estipulado. Supondrá, por un lado, que los criterios técnicos de valoración se han acercado a la realidad del mercado y, por otro lado, cuando menos nos provocará replantearnos si el canal de comunicación es el óptimo en las condiciones actuales, tanto de forma como de ubicación. Por eso entendemos que es necesaria la explotación publicitaria en este momento y por eso hemos planteado una limitación temporal de 4 años, no 6 años. Prórroga 2 años más, 4 años. ¿Y para qué? Para poder optimizar la solución que necesita nuestra ciudad a medio plazo. Por mi primera intervención es lo que tengo que dicir. Gracias, señor alcalde, y gracias a todos. Moitas gracias, Juana. Por parte do Partido Popular, gracias. Dona Ximena. A ver, preguntas. De que ferramentas tecnolóxicas me está falando? Porque eu teño aquí todos os pliegos e aquí non aparece nada sobre ferramentas tecnolóxicas, sobre valoración de modernización, sobre o cambio do mobiliario. Aquí non hai nada, sobre eso non hai nada. Non aparece nada, non se vai a valorar. Por tanto, non estamos falando de ningunha modernización nin de ningunha ferramenta tecnolóxica. Primeira cousa da que non estamos falando. Sí, son máis de... porque contamos diferente, pero simplemente por eso. Nós contamos os soportes e o que traslada a Democracia Ourensana é o número de caras nas que se pode poñer a publicidade. Se multiplicas, é exactamente o mesmo. Se non é capaz, vouno dicir con todo o cariño que poda, porque de verdade que o penso e non quixera con esta vehemencia que teño dicilo de outra maneira, se non é capaz de xestionar a colocación de cartelería en soportes de mobiliario urbano, deixe paso a quen si sexa capaz de facelo, porque non é tan complexo. O sea, non estamos falando de cuestións tremendamente complexas como seguramente haberá no Concello de Ourense na súa xestión. Estamos falando de xestionar a colocación de cartelería nos soportes do mobiliario urbano, nada máis que deso. Non, de verdade que non é tan complexo. Acepta o reto, ademais, de facer un proceso participativo polo cual as asociacións podan dispoñer deses espazos. Xa me vai explicar como vai aceptar o reto de facer eso coas asociacións cando está privatizando os soportes publicitarios. E cando, si se queren poñer, terán que ocupar os poucos que queden para uso municipal, porque van ser poucos, seguramente. E terá que facer, claro, pois, despois, pois nada, se pelexarán para ver que tal, pero non, pois que non é un reto real, porque o reto real é facer unha xestión propia destes soportes e plantexarse estes soportes como, primeiro, un aforro para a información e a divulgación por parte das cuestións do Concello e despois un servizo máis para a cidadanía organizada que está facendo moitísimas actividades e que sería moi bon para a cidade e tamén para o turismo na cidade que se coñecera e que se soubera todo o que está organizado e que fora aínda máis masivo do que en moitas ocasións é. E claro, como decía antes Somoza, de obreiras xa lles queda pouco e de partido vos veremos, tal. Ahora tampouco son nin socialistas. Que se regule el mercado. Que nos digan as empresas canto queren pagarlle ao Concello por utilizar os soportes de publicitarios no Concello de Ourense. No, teremos que definir nós como políticas e vostedes como goberno desta cidade canto consideran que debería pagar unha empresa privada para utilizar os soportes publicitarios do Concello de Ourense. Imagínese que pase unha desas cousas que nunca pasan, pero que as empresas se poñan de acordo nos prezos máximos que van a ofertar a este concurso. Imagínese por un momento que pudiera pasar algo así, que non pasou nunca, claro. Ningunha empresa nunca se puxo de acordo en como xestionan os diferentes espazos, non, deste tema. Ningunha empresa se poñen de acordo para ver hasta onde vai o tope do que presentan os concursos públicos. Pero imagínese que pasa. Imagínate que presentan 6.900, 7.000 e 7.100. Que facemos? Cedemos todos os nosos espazos publicitarios A ese mínimo, a esa cantidade irrisoria que non nos chegaría nin para poñer 4 anuncios a páxina completa durante un mes nos periódicos locais. Vamos a ceder todos eses espazos sin definir nós dende o Concello cal é o prezo que creemos razonable e xusto para a utilización desos soportes publicitarios. Dende logo para nós esa non é a opción. A opción é regulalo e despois, cando regulemos, ademais, facer un uso público deses soportes. E esa é a proposta que traemos a este pleno. Muchas gracias, dona Ximena. Dona Susana. Muchas gracias. Me alegra comprobar que todas las preguntas que hice, pues no me las contestan, como siempre, pero ya estoy acostumbrada. Se las podría volver a hacer, pero bueno, en sus manos está, señora concelleira. Aquí no se trata de tener razón o no, como usted decía, si ustedes tienen razón o no tienen razón en los precios están del mercado, ¿no? Cuánto vale, cuánto no vale. Aquí lo que estamos pidiendo, lo que pedía Democracia Ourensana es que se paralice esta adjudicación, que se revise, porque mire, aquí en las plicas que ustedes tienen para este concurso ponen que todas aquellas iniciativas que incidan na mellora do estado de imaxe destos elementos serán especialmente valoradas. Y yo ahora le pregunto, si esto es lo que pone y es lo que va a ver una empresa, ¿dónde está la página donde explica cómo van a ser valoradas? Pueden ser valoradas de maneira objetiva con unos números, donde habrá un informe técnico, económico y le adjudicarán una puntuación, o si son mejoras subjetivas tendrá que haber un informe técnico como hay en otras contrataciones, como usted bien dice. Esto es un brindis al sol. Esto no vale para nada, uno de los motivos por los que pedimos. Otra vez en sus plicas aparecen criterios de adjudicación. El único criterio de adjudicación será el precio. Y el precio, por precio entendemos el canon que viene aquí, este canon que puede ser más si alguien se tira de la moto o, como dice Ximena, que se pueden poner todos de acuerdo y nos quedemos a medias. Pero pone que además los licitantes podrán ofertar otras formas de compensación materializadas en medidas que repercutan en el ahorro de los costes. Vale, pues estas formas, otras formas de compensación al Concello, porque el canon es lo que ustedes ponen como compensación al Concello por adjudicar esta explotación, estas otras formas no quedan definidas en ninguna página de los pliegos. ¿Dónde están? Este es el motivo por el que Democracia Ourensana pide, en principio, que se paralice, como pouco que se paralice y que nos digan si esto está bien o está mal. Desde luego es incoherente, y no vale. Entonces no es que nosotros tengamos razón o no. Esto no es una apuesta, no estamos haciendo una porra a ver quién gana las elecciones, cuántos votos van a tener unos u otros. Esto es que han sacado ustedes una concesión a concurso, y ahora dice que es imposible, que no se puede gestionar municipalmente. Yo le digo, mire, desde el año 2009 ya estaban ustedes gobernando. ¿En el 2009 estaba el Partido Popular? No. ¿Estaba Democracia Ourensana? No, nunca ha gobernado. Estaba el Partido Socialista y, en este caso, el BNG. No sé quién estaba ahora mismo, no lo recuerdo, ni lo sé, a lo mejor no lo sé, en la Concejalía de Comercio. ¿Quién era el responsable de esto? Pero no tuvieron prisa, estamos en el 2014. Entonces ahora de repente hay que sacar esto a prisa y corriendo, y mal, porque creemos que está mal, pero bueno, estamos esperando que haya algún informe, porque no vale que yo diga que está bien o está mal, me lo tiene que decir un técnico. Alguien lo tendrá que decir, pero no, llegan ustedes al pleno, mire, esto es imposible, y sacan otra vez la cosa de que es que no se puede contratar. Mire, tenemos 800 trabajadores, si la directora general de personal los tiene más repartido, es su problema. Es su problema, el suyo y el del grupo de gobierno, no es el de todos los ciudadanos. Entonces no digan que esto no se puede llevar desde el ayuntamiento porque no tenemos personal y que hay mucha urgencia por sacarlo. Mire, hasta ahora alguien se estaba llevando a lo mejor el dinero y no lo sabemos. Preocúpense ustedes de investigar eso, pregunten al gabinete de prensa, al responsable, qué es lo que pasaba con el dinero si lo había. Y si no lo había, ¿quién tiene la responsabilidad de que no lo hubiera? Eso es lo que hay que responder. Eso es lo que hay que responder, y no si Ximena del BNG o yo en Democracia Ourensana tenemos razón o no tenemos razón, y que esto tiene que salir adelante solo por 4 años. Bueno, pues solo faltaría que con este precio encima lo sacaran ustedes por 20, o que hubiera concesiones como la de la pajarera, que todavía a ver qué pasa. Entonces, por favor, contesten ustedes un poco, y vamos a empezar desde el principio. Yo, en mi exposición, de motivos, en esta intervención sí que he empezado por el principio. El principio es que en el 2009 se acabó el contrato y la empresa no entregó las llaves de los MUPIs porque nadie se lo pidió. Hasta que usted se los acaba de pedir este año, que entreguen las llaves, porque yo he visto así en el expediente un informe, para que pasen a la disposición del Concello. Ese es el principio más inmediato desde que se acaba el concurso. De ahí para atrás no es tarea nuestra por ahora en este tema. Entonces, por favor, den alguna explicación o sean un poco coherentes, porque esto ya raya la indecencia, de verdad. Siempre estamos con lo mismo. Entonces, ¿que ustedes lo quieren llevar adelante? Pues díganlo, pero díganlo claramente. Pero no empiecen ustedes a jugar. Muchas gracias, dona Susana. Dona Juana. Bo día a todas outra vez. Usted fálame de xogar. Non lle entendo moi ben isto de xogar. Usted está falando ahora do tema de votación, eleccións. Eu non estou falando aquí de ningunha votación ou que quera sacar este concurso para ganarme ningunha o noso partido para ganar máis votos. Isto era unha necesidade. Eu que desde que entrei na concejalía de Comercio, como usted acaba de dicir ahora, despois do 2009, pedimos as chaves de esos mupis. O tema do canon, o precio, dígame ustedes como podemos facer para que o canon... Mire, vamos a ver. Ustedes acaban de decir aquí que nós collemos, eu non sei se ustedes moitas veces, por favor, eu non sei se me acaban de decir que no seu artigo 6 do epígrafe F4 é unha estimación e non un cálculo concreto. Vamos a ver. Entre ese epígrafe pon que e outros aproveitamentos especiais ou outras utilizacións privativas no solo, bo ou subsolo do dominio público local. Mira, vamos a ver. Cuando en cualquier ordenanza fiscal, como es la de aquí del Concello, no tienes específicamente un canon que sea específico para esto, tienes que coger el que sea más cercano a él. En la agencia tributaria los epígrafes no te los ponen uno por uno, muchas veces son en general. Entonces, por eso se fue a este canon. Si no, ustedes dígame qué canon, qué importe, qué cifra vamos a poner. En referencia también me estuvieron diciendo por si alguna empresa pueda estar ahí, pois queda patente a nosa total transparencia, e non sei se isto se pode facer, pero para requerir a todos os grupos políticos que nomeen un representante para participar na mesa de contratación. Bueno, no. Pero si vosotros estáis diciendo que a lo mejor alguna empresa puede estar por ahí, yo es lo único que digo. Y después también, para finalizar, yo tomo nota muy bien de lo que han dicho. Y las indicaciones, yo le he dado indicaciones a los técnicos y técnicas en la Concejalía de Comercio para que en lo sucesivo, cuando redactemos los pliegos, mejorar si procede la redacción de los mismos y coordinar entre los diferentes servicios siempre dentro de la legalidad vigente. No tengo más que decir, gracias. Muchas gracias, dona Juana. Dona Marinel. María. Gracias y buenos días. La publicidad forma parte del paisaje de la ciudad y, dado que ocupa una parte del espacio público, ha de adaptarse a los condicionantes y normativas que nuestro municipio ha ido instruyendo para regular su instalación y mantenimiento. El ciudadano paga sus impuestos y quiere que estos reviertan en nuestra comunidad, siendo el mobiliario urbano una parte importante. De ahí que la gestión adecuada del espacio público pase a ser un activo en la labor política de los responsables municipales electos. Por ello, pienso que esa gestión es una de las funciones básicas que toda la corporación municipal debe ejercer y la solución pasa porque la administración pública ponga en manos de auténticos especialistas la coordinación de todas estas actuaciones. En nuestro caso, coincido con ustedes que por utilizar ese espacio el precio del canon es bajo y por lo tanto se tienen que modificar las tasas. La Ley de Contratos, artículo 155, permite desistir para analizar los costes y obligaciones del futuro empresario y luego sacarlos a concurso. El ayuntamiento estaría más beneficiado desistiendo de este procedimiento. El desistimiento no impide la iniciación de un nuevo contrato. Por lo que entendemos, sería más operativo si lo gestiona una empresa de ese ámbito y también se le daría más dinamización a las empresas del sector. De esta forma se obtendrían ingresos por la concesión en concepto de canon. Además, la nueva ley de administraciones no refleja nada sobre la gestión de la publicidad por parte de los ayuntamientos. Creemos que se deberían analizar criterios de adjudicación, incluyendo las obligaciones del futuro empresario y haciendo un buen análisis de coste. Pretendemos que dicha adjudicación sea lo más transparente posible para que no ocurra, recordando nuestro pasado reciente, lo acaecido con la adjudicación de los famosos paneles. Recordando un poco esa adjudicación, el contrato se había suscrito por el teniente alcalde del Bloque Nacionalista Gallego, sin tener competencia para ello. Además, la empresa no podía suscribir contrato alguno, porque en la fecha de la firma del mismo no estaba constituida y la empresa recurrente en ningún caso podía contratar con la Administración, al estar uno de sus socios incurso en causa de prohibición para contratar con la Administración, dado que era funcionario de la misma. Repito, dicha adjudicación tiene que ser lo más transparente posible. Nada más. Muchas gracias. Sí, presentamos una enmienda para la paralización del procedimiento abierto para que la contratación del servicio de explotación publicitario en el mobiliario urbano del Concello. Y luego, que se haga un estudio exhaustivo de los costes e obligaciones de esa explotación publicitaria para que su canon no sea tan baixo y que el Concello saque un novo concurso público para a adjudicación deste contrato adaptado al estudio realizado. Ben. A verdade é que é razonable debatir o procedimento de explotación quen defenda a xestión directa e indirecta, unha concesión, pero bueno, eu creo que outras cuestións non deben encaixar neste debate, porque parece que subyace unha dúbida acerca da transparencia ou non, e recordo que estamos seguindo un procedimento en réximen de concurso e de libre concurrencia e pois tamén se discute o prezo. Con respecto ao procedimento, estamos nun procedimento en réxime de libre concurrencia, réxime do concurso, aberto, polo tanto, á participación de todas as empresas. Eu non sei se pola cuantía, que a cuantía é pequena, podía facerse un contrato menor ou non, pero estamos falando dun concurso en réximen de libre concurrencia, no que hai participación política e dos técnicos, é dicir, neste caso, os pliegos avalados políticamente están feitos polos técnicos. O informe de necesidade está feito polos técnicos. Me imagino que está fiscalizado de conformidade neste caso. Os pliegos están aprobados pola Xunta de Goberno local. Eu me imagino, non sei na fase na que están hoxe, pero probablemente estarán para presentarse ás plicas. Sin lugar a dúbida, pode haber un erro, pode haber unha contradicción nos pliegos que poden levar a que no seu momento o órgano competente, que pode ser a mesa de contratación ou a Xunta de Goberno local, cuando se coñezan as ofertas, pois pode chegar a esa conclusión, que ao mellor é máis razoable desistir do procedimento. E tamén hai a posibilidade de que os que se entendan perxudicados porque hai algún erro nos pliegos poda presentar un recurso. Pero, repito, con respecto ao procedimento, hasta onde eu sei, é intachable. En este caso, tanto pola actuación dos técnicos, que vostedes tanto apoian cuando lles interesa, e por a parte política, porque están aprobados pola Xunta de Goberno local. Por tanto, respetemos a legalidade destos actos que teñen a presunción de legalidade e a transparencia, porque máis transparentes non poden ser. E cando se abran as plicas, veremos se hai problemas e veremos se hai algún recurso ou se o órgano competente, a mesa de contratación, ou ben a Xunta de Goberno local que así sexa competente, si decide seguir adiante ou decide desistir. Con respecto ao prezo, home, eu creo que o prezo está determinado técnicamente, non seríamos capaces de determinalo. Faime gracia, don Gonzalo, que diga un perito. Xa veríamos que diría vostede se nombramos un perito, asistencias técnicas, externalización, etcétera. Vamos, eu creo que isto poden fixar os técnicos. Don Gonzalo, vostede dixo que nombráramos a un perito, yo dixo a Juana. Pois probablemente, don Gonzalo, probablemente se nombráramos un perito pa fixar este precio, vostede criticaría que o fixéramos cunha asistencia ou cun terceiro ou cun profesional, que temos técnicos para facelo. Polo tanto, creo que isto calquer técnico o pode facer. E lle repito que o canon é un canon que vostedes poden considerar baixo. Doña María Amelia Marinel, Home, si hoxe abaixo é o doble do que o Partido Popular na concesión anterior había establecido, porque nós poñemos, os técnicos neste caso e nós poñemos 6.000 euros e na concesión que venceu no ano 2009, que creo que adxudicaría o Partido Popular, eran creo que a metade, 3.000 e pico euros. En todo caso, é un precio mínimo e o valor de mercado das cousas os fixan os oferentes cando participan e fagan as súas propostas, que pode ser maior ou menor. Pero, repito, a anterior concesión, que eu me imagino que virá da época que gobernaron vostedes, creo, desde logo o precio era a metade, e agora estamos falando doble. Pode ser baixo, pois vexamos as ofertas. En ese momento, o órgano competente que decida si se sigue adiante, si se desiste, si se modifica algo. En todo caso, fixo unha pregunta, eu creo que o Democracia Ourensana introduxo ou registrou unha pregunta ao respecto, e non se preocupe, sobre esa pregunta, sobre esas cuestións, se pronunciarán os técnicos. Así se lle solicitou informe aos técnicos. E teñamos simplemente confianza en que este proceso vai a ser transparente. Pero démoslle a oportunidade de continuar, tramitarse, rematar, e que as partes tamén opinen, os interesados nesta concesión. Ben, procedemos á votación. En primeiro lugar, a emenda, me parece que a emenda non foi aceptada. Pronunciouse dona Ximena con respecto á emenda, acepta emenda, non acepta emenda, non se pronunciou, dígame. Quería preguntar si podemos aceptar parte da emenda do Partido Popular, non sei, si non, pois porque hai un punto no que discrepamos claramente, pero sí que quixéramos que este pleno aprobara o desistimento deste concurso para garantir que vamos a ser moito máis escrupulosas á hora de sacar estes espazos publicitarios á explotación privada. Pero bueno. E votar a emenda por puntos, non? Bueno, di o secretario que sucede ao final. Bueno, votamos por puntos e pois vemos o resultado ao que conduce. Vamos a ver. O primeiro punto, que, home, eu que non sei, bueno, non sei si sería convinte, non sei si, vamos a ver, eu non sei si sería procedente. Vamos a ver, eu me imagino que coinciden, un momentinho, coinciden vostedes en que pretenden apoiar o primeiro punto, que é a de desistir. Eu que me gustaría tamén consultar ao señor interventor si unha moción que é un compromiso político noso, si eso pode levar a que, si se chega a ese acordo, que se poda desistir por ese motivo do procedimento de contratación. Non sei si o pode aclarar ou non. Bueno, bos días a todos. En principio é un aspecto que está contemplado no regulamento orgánico deste Concello, seica no artigo 95, onde se establece que as mocións únicamente sean vinculantes cando o tema que sea susceptible de debate sexa competencia do Pleno. Neste caso, o órgano de contratación é a Xunta de Goberno, polo tanto, os acordos que eventualmente se adopten por este pleno corporativo non vinculan a Xunta de Goberno local. E con esto non sei se respostei á súa pregunta. Moi ben, bueno, pois eu creo que o criterio está aí sentado. E co desistimento, ademais, o ten que facer o órgano competente. Eu lle estou trasladando que no momento correspondente ese órgano terá que dicir se desiste ou non. Pero ese pleno. Bueno, vamos entonces a votar a moción por puntos. O primeiro punto da moción que é desistir do... Perdón, a emenda. Con respecto á emenda, primeiro punto, desistir do procedimento aberto para a contratación do servicio. Votos a favor. 14 votos a favor, perdón, 16 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra. Siguiente. 16. De la enmienda. 16 e 11 en contra. E 11 en contra, sí. Votación directa. Seguinte punto, que se faga un estudio exhaustivo dos custes e obligacións desta explotación publicitaria para que o seu canon non sexa tan baixo. Votos a favor? 11 votos a favor, votos en contra. Serían 11 votos en contra e abstencións, 5 abstencións. Hai empate, veo proceso a votar de novo ou non? Ben, como hai empate, procedemos a votar de novo para que entre en xogo o voto de calidade do alcalde e que así non me regañe don Rosendo, como outra vez repasei a lección. Bos días. O outro día, no anterior pleno, regañoume don Rosendo porque non o fixen. Témolo que facer porque o di o regulamento orgánico. Outro día me recordou don Rosendo porque non o fixen así. Ve, agora o seu compañeiro me dicía que estou facendo mal por volver a repetir. Bueno, hai que volver a votar porque o di o ROG. Votos a favor do segundo punto da emenda, 11 votos a favor, votos en contra, que sean 11 votos en contra, e abstencións, 5 abstencións, polo tanto, este punto queda rechazado por voto de calidad do alcalde. O terceiro punto, que o Concello saque un novo concurso público para a adxudicación deste contrato adaptado ao estudio realizado. Votos a favor, 11 votos a favor, votos en contra, serían 11 votos en contra e 5 abstencións. Polo tanto, repetimos de novo a votación, votos a favor, 11 votos a favor, 11 votos en contra e 5 abstencións. Moi ben. Entonces, está votada a emenda á moción. Polo tanto, ahora procederemos, bueno, que nos lo aclare o secretario, vamos votar a moción coa emenda incorporada, non? Que a moción é a paralización. A ver, que fagan o favor de guardar silencio. Si a emenda está aprobada, está aprobada. No, pero ahora temos... No, si a emenda está aprobada, está aprobada. Creo, era eu. Por favor. Al lío este, desde luego, no les ha conducido la Secretaría. Al lío este de votar las enmiendas punto por punto, lo han decidido ustedes. Y han votado así. Y ahora me piden a mí que les aclare qué es lo que pasa. La verdad es que no es una pregunta, es un acertijo. Eu creo que cando nos plantexamos isto, eu xa lles dixen que, bueno, vamos a ver que conduce a votación. Polo tanto, si a emenda se votou por puntos, hai unha parte da moción que está aprobada, pero ahora temos que votar a moción. Votamos outros puntos da moción e esa se considera aprobada. A emenda queda. Bueno, vamos a ver, si o señor secretario non pode aclarar. Eu creo que é o que queremos que se chegue con esta moción. Damos por aprobado o primeiro punto da emenda, que é Evidentemente no deja de ser una interpretación. La sensación que da es que el primer punto de la enmienda ha prosperado y con ese criterio que tenemos, que cuando prospera la enmienda ya no se vota la moción. Entonces, a mí me da la sensación de que está aprobado el primer punto, es una interpretación, y los otros dos puntos de la moción. Sí, perfecto. Eso era. Pero no deja de ser una interpretación. La interpretación es esa. Esa era. La moción como un punto de la enmienda. No. Sería salvo que vostedes estuveran en contra de algún dos outros puntos da moción, pero bueno, deixámoslo así, tal como interpretou o secretario. Queda aprobada a moción co primeiro punto redactado de acordo coa emenda. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a solicitude de actuacións por parte do Concello nos barrios do Pino, Casas do Mato, Reza, Bobadela, San Pedro, Santa Ana e a Chapa. Ten a palabra don Xosé. Moitas grazas. Esta moción que propón o BNG é unha moción do máis concreto posible. Si antes falábamos da posición, antes falaba eu na moción que defendín, da posición ideolóxica da nosa formación política, de cuestións máis de... Tranquilo. Tranquilo vostede. Foi un acordo plenario don Agustín Fernández Gallego, mediante o cal se aprobou a Comisión de Investigación ou Informativa da Central a instancias do BNG. E quedan pendiente tres. Polo tanto, que ademais pasou casi un mes, me dirá vostede, ou nos preguntaremos, en 27 días non se pudo buscar o expediente e, sin embargo, se convoca para dicirnos que non está o expediente. Pero, unha vez máis, vostede quer confundir don Agustín Fernández Gallego. Pasaron 27 días e un acordo plenario. E que quedan tres aínda por investigar. Mire, estamos falando de la central e o da molinera, e o da vida laboral, e o dos altavoces, que está por constituir, no, se chamou para constituir. Non está para constituir, se constituiu. Non estaba o expediente, o dixo don Aurelio. Don Aurelio dixo do último pleno que quiso ver, comprobar, ese expediente non estaba, xa avisou, xa puxo en alerta para que buscaran o expediente don Agustín Fernández Gallego. Polo tanto, mire, doña Auria, vostede non me contestou a si estivo vendo expedientes e manipulando expedientes un domingo pola tarde con aire acondicionado. Non me contestou. Eu dígolle que sí, que estivo. Usted anda por este concello como se fuera su casita. Porque vostede estivo un domingo manipulando expedientes. Pregunteille se era verdad, non me contestou. Dá calada por resposta. Que está na fiscalía o documento manipulado? Claro que sí, pero vostede que llo falsificaron en calquer caso. Di vostede que está falsificado, pero llo falsificaron en calquer caso teu en aquel pleno, eh? E polo tanto, xa nos xa veremos. Mire, que o señor alcalde ten que ser tratado igual de ocupación. Oiga, fala vostede de intervención, pero é que intervención tamén fala e di que don Agustín debe abonar 27.996 euros e non o fai. Tamén eu lle fago de intervención. Que don Agustín Fernández Gallego ten que ser tratado como os demais veciños? Claro que sí, pero por eso, como non pagou o IBI e viviu sin licencia de ocupación durante 10 anos, eu quería saber, e xa lle mando esta andanada a don Agustín Fernández Gallego, durante esos 10 anos que non pagou o IBI, vivindo da casa sin licencia de ocupación, pagou a agua, pagou a luz, pagou o lixo, e se durante esos 10 anos degravou a hacienda como vivienda habitual sin dispor de licencia de ocupación. Que o diga. Creo que é claro e rotundo o que lle acabo de preguntar. Repito yo porque teño 37 segundos. Pode asegurar aos veciños de Ourense se contribuíu nas distintas arcas públicas, como sería a súa obligación, pagando a agua, o lixo, a luz, e se durante esos 10 anos degravou a facenda como vivienda habitual sin dispor de licencia de ocupación? Nada máis e moitas grazas. Don Agustín, conteste. Quen lle corresponde? Dona Susana. Va a hablar la concellera de Democracia Ourensana, que según la señora Soto, aparte de ser ahora una kaleborroka, o como dijo usted, como los jóvenes de ETA o un ángel exterminador, ahora soy un ángel exterminador egoísta e interesado por mis propios asuntos, pero bueno. Vamos al tema, que es lo que importa. Si bien es cierto lo que decía el señor Somoza, de que, bueno, en el acuerdo no quedaba muy claro si esto, quién lo va a proponer en el grupo de trabajo, lo que sí que está claro es que algo falla con los expedientes. No le estoy echando la culpa a nadie, simplemente a lo mejor hay que organizarse y hacer las cosas de otro modo. Y digo que algo falla porque ya de forma unánime todos los grupos políticos que estamos aquí presentes en las conclusiones de la Comisión de Investigación de la Molinera, acordamos incluir ya un punto, la exigencia del cumplimiento en un artículo, en un artículo del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, donde dice que los expedientes se formarán mediante la agregación sucesiva de todos los documentos, pruebas, etcétera, etcétera, y sus hojas útiles serán rubricadas y foliadas por los funcionarios. Eso es porque algo pasa con los expedientes. Algo pasa porque en la primera comisión a la que asistimos, que fue la de Acciona, los expedientes desde contratación, no todos, pero sí algunos, vienen foliados a lápiz. Dígame usted ¿Qué garantía tengo yo de que ese expediente es realmente el que es o el que fue en un inicio? Bien, entonces algo pasa con los expedientes. Los expedientes caducan, sí, unos se dejan caducar, otros no se dejan caducar. Y luego también hay expedientes que desaparecen. No me estoy refiriendo al expediente que dijo el señor Rosendo de la cafetería que está en comisión de investigación. Yo le voy a decir uno, señora Soto, vuelvo otra vez, voy a lo mío. Y no es lo mío, es lo que yo controlo. Hay un expediente disciplinario que su compañera, la directora general de personal, o ella, o alguien allí, porque alguien tiene que ser el responsable, la responsabilidad no es algo que se diluya en el aire, hizo desaparecer. Fue un expediente disciplinario que se abrió por la señora Ana Garrido para intentar amenazar. Y fíjese usted, ¿a quién intentó amenazar? Pues al que también ha sido objeto de discordia y siempre con el mismo objetivo de minarlos y de hacerlos quedar mal y sobre todo a nivel político, porque ustedes lo utilizan todo a nivel político, el famoso profesor de violín de la escuela de música. Pues ese expediente, una vez que entramos en política, desapareció. Qué casualidad, pero es que como tenemos la referencia y tenemos copia, a ver si va apareciendo el expediente, eso queda ahí en el aire. Otra cosa que le voy a decir, hablaba usted, le decía antes a los demás que no sabían a lo mejor cómo son las normas de acceso a los expedientes. Yo solo le voy a decir un detalle. En las juntas de área que usted preside, cuando los demás miembros de la junta pedimos que conste en acta una cosa, usted saca de libro y dice, mire, al secretario no se le puede decir o a la secretaria de la junta de área lo que tiene que poner, ya él o ella va a recoger lo que quiere. Pero cuando usted llega a las juntas de urbanismo, usted es la que da la orden a su secretario y dice que conste esto en acta. Y esto lo hemos vivido todos. Entonces, algo pasa con usted y algo pasa con los expedientes. Y ya simplemente le voy a decir una cosa. Yo no sé qué tipo de locura le hace pensar a la gente o le hace creer que diciendo las cosas con mucho ímpetu, con mucha énfasis, con mucha vehemencia, como usted quiere, se van a convertir en realidad. Y usted sabe perfectamente que la hoja esa famosa, que ya no voy ni a decirle lo que es porque usted la acaba de decir, de donde aparecían nombres y aparecía el mío, usted sabe perfectamente de dónde la sacó, dijo que se la había dado un periodista. Usted la sacó porque fotocopió mi expediente y si no, dígale a la señora directora general de Recursos Humanos que cuando tome café mire quién está al lado antes de decir, ay Dios mío, lo que hizo Aurea Soto cogiendo eso del expediente porque nos va a meter en un problema. Ya no le digo el resto, sí, ya se lo dije a ella, no le digo el resto de la conversación. Entonces usted sabe perfectamente que fotocopió mi expediente, haga usted lo que le dé la gana, pero algo pasa con los expedientes en este concello y deberíamos de tenerlos controlados, tanto el acceso, aunque esté regulado en el ROF o en nuestro reglamento, luego hay que cumplirlo. Entonces, a lo mejor sí que tenemos que poner las cosas mucho más claritas para que luego la gente no se lo salte. Y voy a cerrar. Solo, si me permite. No me permite, no me interesa. Se lo digo después, no hay problema. Sí. Dona Susana, terminou o seu turno de intervención. Renunciou á primeira parte de intervención, por lo tanto, podía haber utilizado o seu primer turno de debate. Ben, por parte do BNG. As cuestións que comentaba Susana, se queres un minuto doucho eu. Vale. Bueno, quería decir que o que decía das conclusións da Muiñeira era unha cuestión que realmente acordamos alí e tamén había outra cuestión que era que todos os expedientes estuveran agrupados, que houbera unha reforma da RPT para que houbera unha centralización dos expedientes, porque non podía ser que estuveran parte aquí, parte alá, e logo era moi dificultoso o ter acceso a eses expedientes, desaparecían, e o certo é que, falando de expedientes olvidados, confiscados ou que os concelleiros levan para casa, e preguntándolle aos traballadores, falan de este goberno e tamén falan do anterior. E aquí, quen se mire, quen se teña que mirar, quen levou ou deixou de levar expedientes a casa, neste goberno e no anterior. Eu o que digo sobre esta moción, o que dice o BNG, é que no momento en que se constitúa este grupo de traballo, o representante do Partido Popular que leve esta proposta. Creo que é o normal, non? Non podemos discutir por antelación o que pode levar ou non pode levar. Os tempos son eses. Constitúase o grupo de traballo, que o representante do Grupo Popular, cando este constituída, diga queremos incluir este artigo no ROF. É perfecto. Non perdamos o tempo aquí, porque o único que facemos é o que estuvo facendo Rosendo na segunda intervención, que era do que falaba eu na miña primeira. Bla, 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 bla. E esa política, don Rosendo Fernández non lle vai facer alcalde. Non teñes intención. Don Rosendo, por favor. Dona Aurea. Señora Susana, eu creo, a mí unhas cousas que máis me sorprenden de vostedes dous, e centrándonos en vostede, me resulta alucinante que sistemáticamente Bueno, calquera dos dous, pero vostede estea preguntando en asuntos dos que tiña con unha mínima dignidade que absterse. Naquel pleno no que, pese á insistencia do alcalde, que é o que preside o pleno, como está todas as legislacións, lle exixiu que se calase e que se non abandonase o pleno, vostede acabou berrando que se arreglase o seu contrato que estaba en fraude de lei. Berrando o alcalde eso. Bueno, é sintomático de como son vostedes. E lle insisto, debería de absterse de calqueira cousa que tivera que ver co seu traballo, máxime se está con unha contratación en fraude de lei. Eso é de ABC, é o ABC e o que terían que exixirlle para empezar bueno, para mí eso sí que me parece corrupción política, para deixalo claramente. Despois entramos no seu compañeiro, que está totalmente preocupado dos temas do seu traballo, ou antes vostede mesma cos temas de música, porque vostede está moi molesta por non estar vostede decidindo todo o que está relacionado entre os dous dos seus traballos privados e públicos. Para empezar. Bueno, e si fala vostede de énfase, bueno, o que non se me ocurre, señora Gómez, é presentarlle a todo o mundo datos de xente que non é concelleiro nin é político en activo. Pero de o que lle acontece na súa vida privada, por suposto que eu vou dicir o que considero que a poboación ten dereito a saber. Por último, non nos levamos expedientes a casa, señor Somoza. E tal vez é por eso que eu teño que vir a traballar fines de semana e tardes sistemáticamente a este concello. O que vostede xamais podría facer porque vostede eu non lle vi nunca facer unha fotocopia. Sí que lle vin pedir a outros que lle posen a facer unha fotocopia, pero vostede eu creo que non sabe como funciona a primeira máquina de fotocopiar neste concello. Pero, por suposto, eu veño a traballar todas as tardes e incluso festivos. Pero nunca un expediente ao que se refire vostede do que teña que falar o día seguinte. Eso tamén llo digo, eh? Eu as cousas prepároas con bastante antelación dende nova. Entón, cando se refire vostede, non pense ni por asomo de que estiven a traballar. E que máis? Estuvo a traballar unha funcionaria ese día. Porque a día de hoxe eu un domingo nunca fun. Un domingo nunca fun. E mire que llevou a traballar fora do horario, tardes e festivos. Pero o domingo non. É o que teño un pouco como básico. Pero bueno, se é necesario e pasa algo ou hai un incendio, tería que estar alí, por exemplo, inda que fose domingo. Solamente por rematar, porque sí, isto é moi hipócrita, pero bueno, é o que hai. Sempre están a insistir que temos que asumir máis traballo. Nesa comisión da Molinera, acordouse que houbera xente dedicada a centralizar os expedientes, pero, sin embargo, todos presentaron enmendas ao orzamento para eliminar traballadores públicos, para eliminar as prazas vacantes. Non hai nin unha soa enmenda presentada polos grupos da oposición que diga que se incremente o volumen de traballadores públicos para poder dar conta e levar a cabo as exixencias insistentes e con moito énfase, señora de Democracia Ourensana preocupada polos seus asuntos exclusivamente, tanto aquí como nas xuntas de área correspondentes, a neste orzamento municipal. O que queren vostede é que non se faga, é recriminar porque non se fai, e intentar buscar por todos os medios que non poida facerse. Así, en xeral. Lamentablemente, é pouco serio é pouco responsable e reflicte un xeito de entender o servicio público dramático. Moitas gracias, <clears throat> dona Aurea. Don Rosendo, fai vostede acusacións moi graves como cando di ou afirma deixar caducar conscientemente un expediente. E cando se dirige a Aurea fala de manipulacións de expedientes. Entonces, eu lle pido que se ten probas, que o denuncie. O expediente está todo na fiscalía, está toda nos tribunais. Porque senón, se é así, se non ten probas, tamén pódese cometer un delito de injurias e de calumnias. Por tanto, lle pido precaución. Vostede fala de que se deixou caducar o expediente. Non é certo, pero aí está na fiscalía, nos o mandamos á fiscalía. Eu dixen públicamente, e así o fixen, que eu estaba disposto a renunciar a esa caducidade do expediente para que os tribunais se pronuncien sobre o fondo do asunto, igual que se pronunciará sobre o resto dos meus veciños. Estamos de acordo? E este alcalde pagará as súas obrigas tributarias cando sean exixibles coas súas correspondientes liquidacións e cartas de pago como a calquer outro veciño. Eu non sei se o quere aclarar, non sei se é a súa obligación, pero pode dicir O señor interventor, si eu teño que, por mor do seu informe, facer fronte a esa cantidade, si podo pagar esa cantidade. De acordo? Polo tanto, que sepan que eu xa renunciei a esa caducidade do expediente para que se poda declarar a lexibilidade, para que se poda impugnar na vía contenciosa administrativa por os tribunais, perdón, polo Concello, e que os tribunais se podan pronunciar e que en último caso estos teñan a última palabra. E con respecto á miña casa, eu podo dicir que eu mentre viví na miña casa cumplín con todas as miñas obrigas tributarias e paguei todas as tasas que vostede comenta. De acordo? E se vostede pensa que non é así, presente a denuncia ou a reclamación correspondente. Non sei se o señor interventor quere intervir ou con respecto. Vale, bueno, pois non vamos a meter no debate político, eu creo que tampouco ten moito sentido. Don Gonzalo ou don Rosendo. Os tribunais porán a cada un no seu lugar. Lle vou recordar só unha cousa. Todo o lío da miña casa que vostede montou, todo a revisión do expediente da miña casa, que é un expediente firme, trae como causa un documento presuntamente falso, no que se suplanta a identidade dun veciño en virtud do cual, a partir de ese documento e co uso dese documento, se inicia este acoso e derribo a un alcalde. Espero que algún día se sepa quen o fixo ou quen o utilizou para os fins que se están perseguindo. Moitas gracias. Ben, vamos proceder á votación da moción. Hai emenda. Non hai emenda, polo tanto, vamos proceder á votación da moción. Votos a favor da moción. 11 votos a favor, votos en contra. 14 votos en contra, abstencións, dúas abstencións. Pasamos ao segundo punto, ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o comercio xusto. Dona Carmen, un momentiño. Muchas gracias, señor alcalde presidente. Buenas tardes a todos, compañeras y compañeros de mi máxima consideración. En esta sesión plenaria, el señor alcalde ha expresado que la oposición tiene una doble función. Primero, fiscalizar la labor del Gobierno y, segundo, aportar ideas. Estoy, señor alcalde presidente, totalmente de acuerdo con usted. Pues bien, como ustedes recordarán, en el pasado pleno del mes de junio fiscalizamos el caso del edificio Goretti y, por el contrario, hoy el Grupo Municipal del Partido Popular venimos con esta moción a aportar ideas en beneficio de todos los ciudadanos de Ourense. La finalidad de esta moción es contribuir a hacer de nuestra ciudad un lugar más justo. Para ello, el Ayuntamiento de Ourense deberá adquirir una serie de compromisos que en ningún caso perjudicarán al comercio minorista. El comercio justo o fair trade es una forma alternativa de comercio promovida por el Parlamento Europeo, por varias organizaciones no gubernamentales, por la Organización de las Naciones Unidas y por movimientos sociales y políticos que promueven una relación comercial voluntaria y justa entre productores y consumidores. Implica, primero, el rechazo a todo tipo de subsidios, de allí su frase de cabecera, comercio no ayuda. Y segundo, de la explotación infantil. Y promueve, entre otras cosas, la igualdad de salarios entre mujeres y hombres, mejorar las condiciones laborales y sociales de los ciudadanos y el respeto a los derechos humanos. Se relaciona, además, con la calidad y origen de los productos, la producción sustentable y el cuidado del medio ambiente. Desde el Ayuntamiento de Ourense debemos dedicar nuestro trabajo, tiempo y esfuerzo a implementar políticas y acciones que promuevan e incorporen el comercio justo y el consumo responsable, apostando por productos de comercio justo, exentos de explotación infantil, respetuoso con los derechos laborales y con la equidad de género, y que apoyen, en general, a los pequeños productores, permitiéndoles vivir y trabajar dignamente, impulsando su empoderamiento y capacidad de autogestión para el beneficio comunitario. Según un estudio realizado por la Plataforma Francesa de Comercio Justo, con este sistema alternativo los campesinos reciben un 17% del precio de venta final, mientras en el comercio convencional es de un 5%. Además, las técnicas de producción son ecológicas y no se utilizan sustancias sintéticas o transgénicas para respetar los ciclos de la tierra y el entorno. Es decir, sostenibilidad 100%, además de cero explotación infantil e igualdad de condiciones laborales entre mujeres y hombres. Desde la óptica de los consumidores, el comercio justo ofrece una vía de cooperación al alcance de todos, ciudadanos, instituciones públicas y organizaciones. Para todas las personas ofrece una fórmula sencilla de convertirse en agentes de desarrollo en cada momento que eligen consumir productos con garantía de justicia social, solidaria y ecológica. Del mismo modo, la compra de productos de comercio justo ofrece una alternativa sostenible a empresas y administraciones, permitiendo mejorar la ética institucional. Una ciudad por el comercio justo es un modelo de localidad que acerca los productos de comercio justo a la ciudadanía a través de las administraciones, de los comercios, de las empresas y del tejido asociativo. En el año 2001, la ciudad de Gatton, en Inglaterra, fue declarada la primera ciudad por el comercio justo del mundo. En la actualidad hay más de 1.000 localidades en todo el mundo con el título de ciudades por el comercio justo y ya hay 19 países implicados en la red. El título ya ha sido entregado a las capitales de España, Madrid, Inglaterra, Londres, Francia, París, Bélgica, Bruselas, Australia, Melbourne y otras localidades más pequeñas de Estados Unidos como Media o Canadá, Wolf Life. En España, las ciudades de Córdoba, Bilbao, Málaga, Espejo en Andalucía, León, Laredo y Torrelavega en Cantabria, Orihuela en la Comunidad Valenciana, Puerto Real en Andalucía, Guecho en Euskadi, pues ya tienen esta distinción. Y otras localidades están trabajando muy activamente para lograrlo, como son Albacete, Burgos, Huelva, Cáceres y Zaragoza. Por ello, el Ayuntamiento de Ourense debe poner los medios para avanzar hacia una compra pública más ética. De suerte que quien se tome un café en un centro cívico de la ciudad, disfrute de un catering municipal o coma algo en los centros de mayores, pues estará colaborando en la construcción de un mundo más igualitario. Así, el comercio justo debe ser una de las señas de identidad de nuestro ayuntamiento, que implique un amplio compromiso político y social, de manera que se conciencie a la ciudadanía sobre sus impactos positivos como herramienta de progreso social, reparto más equitativo de la riqueza y equilibrio medioambiental. Informar y sensibilizar a la ciudadanía es un compromiso que debe adquirir el ayuntamiento. Evidentemente, las empresas son un actor clave en la cooperación para el desarrollo y en la lucha para la erradicación de la pobreza. Es también un elemento imprescindible para que una localidad consiga ser reconocida con el diploma de ciudad por el comercio justo. Con el fin de facilitar un cauce de colaboración entre el sector empresarial y el movimiento de comercio justo, se ha creado el Foro Empresarial de Ciudades por el Comercio Justo. Pero, evidentemente, si hablamos de comercio justo, es requisito sine qua non el mencionar la organización de comercio justo referente en este ámbito. IDEAS, iniciativas de economía alternativa y solidaria, cuya misión es transformar el entorno económico y social para construir un mundo más justo y sostenible, desarrollando iniciativas de comercio justo, economía solidaria y consumo responsable, tanto en el ámbito local como internacional. Todas las acciones de la organización se fundamentan en principios de igualdad, participación y solidaridad. IDEAS coordina el programa Ciudad por el Comercio Justo en España y se encarga de ayudar a las localidades a conseguir el título de Ciudad por el Comercio Justo, apoyándoles y asesorándoles en todas las materias. La educación es piedra también angular en este tema y así numerosos colegios y universidades se han comprometido con los principios del comercio justo. Entre los colegios españoles tenemos a Maristas y a La Salle y entre las universidades tenemos la Universidad de Santiago, Alcalá de Henares, Complutense de Madrid, Córdoba, Las Palmas, Gran Canaria, Málaga, Pública de Navarra, Rey Juan Carlos, Sevilla, Valencia y Valladolid, entre otras. En relación al punto octavo del acuerdo de la moción, donde digo que participar en la red de ciudades por el comercio justo, decir que el objetivo de esta red es ser un foro de intercambio de experiencias en el fomento del comercio justo y en el acercamiento de estos productos a la ciudadanía. La red de ciudades por el comercio justo pone a disposición de sus integrantes las herramientas necesarias para que la localidad consiga la distinción de ciudad por el comercio justo. En suma, el comercio justo es una poderosa herramienta para erradicar las causas de pobreza en las comunidades más desfavorecidas, garantizando los derechos, la dignidad y el desarrollo de todas las partes implicadas, en definitiva, garantizando una relación simbiótica y no parasitaria entre las partes, una relación justa en la que cada uno se le dé lo suyo. Por todo ello, desde el Grupo Municipal del Partido Popular de Ourense, pues solicitamos de todos los grupos políticos que integran la corporación municipal el apoyo por unanimidad a la adopción del acuerdo propuesto en esta moción. Muchas gracias por su atención y nada más en mi primera intervención. Moitas gracias, dona Carmen. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Un momentiño. Hola, buenos días otra vez, o buenas tardes. Reconozco que estoy ante la moción más desafiante en los 3 años que llevo aquí, porque esta es una moción que realmente me desborda intelectualmente. Tengo tantos argumentos que no me daría tiempo ni en 29 minutos, y solamente tengo 8, así que voy a empezar ya. Está claro que es una enfermedad. Cuando alguien toca poder, tiene la enfermedad de los nombres. Y cuanto menos ideas se tienen, en este caso aquí el Partido Popular, aparece con algo que básicamente son la mentira de los nombres, lo que decíamos un día del tema orwelliano, o lo que, bueno, básicamente es siempre la misma historia. Hacer un hermanamiento de ciudades, que aquí el alcalde es muy amigo de eso, hermanamiento de ciudades con ciudades que no las conoce nadie y que no tenemos nada que ver con ellas. Ciudad amigo de los mayores, ciudad con red accesible para las personas con dificultades de movilidad, bueno, en fin, lo que decíamos siempre, los países comunistas se llamaban la República Democrática Alemana, los que era una dictadura. La República hoy en día, Corea del Norte, la mayor dictadura del mundo, se llama República Popular de Corea del Norte. Siempre la mentira de los nombres. Entonces es algo que le encanta a todos estos dirigentes o políticos el tema de los nombres, parole, parole, parole. Esta moción me llama la atención que no venga del bloque, porque es realmente una moción digna del bloque. El tema de los nombres, no sé qué, comercio justo esto. Y sin embargo viene del Partido Popular, y yo siempre dije que el Partido Popular, y esta es la prueba evidente, es un partido sin ideología, mientras que el PSOE es un partido con ciertos toques hacia la izquierda, pero que siempre está con el poder, porque el PSOE siempre está con la banca, si el PSOE siempre está con la banca y con los poderosos, con las multinacionales y todo eso, las eléctricas y todo eso, el PSOE tiene ciertos guiños hacia la izquierda. El bloque sí que tiene una ideología definida, para mí totalmente errónea, pero tiene definida, pero el Partido Popular no tiene ideología. Es un partido realmente que es una clase social, sí que es verdad que tienen un tema de que, por ejemplo, tienen ciertas cosas en comunes, es decir, están con la Iglesia, pueden ser antiabortistas, pero en tema económico el Partido Popular, también por supuesto siempre está con el poder, en tema económico el Partido Popular no tiene ideología, porque este tema del comercio justo es un tema antiliberalismo total y de la antiglobalización, es decir, es realmente un tema del antiliberalismo total. Y aparecen con esta propuesta. Y está allí el señor Aurelio, que supongo que es el de comercio, que tendría que llevar esta moción. Y digo yo, el señor Aurelio, que es el representante de los comerciantes de Orense, de la Federación de Comercio, el señor Aurelio, y resulta que su compañera aquí acaba de hacer un alegato para hacerle la competencia desleal a todos los comercios de Orense. Dice que hay que tomar un café en un sitio donde tengan la pegatina de comercio justo. Y todos los demás que se jodan. O sea, todos los demás comerciantes de Orense, todos los demás comerciantes que viven del aire. Pero es que no lo perdamos. En las propuestas que hacen aquí el Partido Popular, dice que lo que hay que hacer es intentar evitar intermediarios. O sea, vamos a ver, resulta que en Ourense todos os comerciantes son intermediarios, o que está facendo é que se marchen todos de Ourense. Dice que hai que evitar intermediarios, vamos a ver. Efectivamente, si hai que evitar intermediarios, los tendrá que evitar el mercado. Por ejemplo, yo mismo, yo tengo un comercio, yo siempre digo que los intermediarios en el futuro van a desaparecer. ¿Por qué? Porque obviamente el avance de la sociedad, de las nuevas tecnologías y la evolución del ser humano posiblemente hará que llegue muy fácil del fabricante al consumidor final. Pero mientras, sigue habiendo intermediarios y los habrá hasta que el mercado o lo que es la tecnología, lo que sea, lo decidan. Pero no desde luego unos burócratas. Por ejemplo, el que quiera ver hoy en día un piano y quiera ver un piano, pues hoy en día, si quiere ver un piano X, pues si no quiere ir a Japón, lo quiere ver en Orense, pues tienen que venir a una tienda de música y es un intermediario. ¿Llegarán el día en que no hagan falta intermediarios? Pues cuando no hagan falta intermediarios, no harán falta intermediarios. Pero ¿quiénes son unos burócratas para decir que hay que quitar a los intermediarios? Oye, ¿quieres comprar un tomate sin intermediarios? Vai por aí a Andalucía, vai no buscar. Claro que tiene que haber intermediarios. Y esta señora aquí nos dice que tenemos que evitar intermediarios entre productores y consumidores. O sea, es que esto es algo impresionante. Nos dice que, aparte de eso no precisar, dice que hay que promover e impulsar, en los acuerdos que se dicen en esta moción, dice, tenemos que promover e impulsar el uso de productos de comercio justo en la administración municipal. O sea, que tenemos que en la administración municipal hacerle la competencia a todos los demás que no llevan una etiqueta. Es una mentira total lo del comercio justo. Y nos hemos estado aquí informando y resulta que, primero, el comercio justo se origina para los países en desarrollo, para ayudar a los países en desarrollo. Y entonces, aquí nos dicen que una de las cosas que piden aquí el Partido Popular en esta moción es desenvolver una política de compra pública y ética, incluyendo el comercio justo en las prácticas y procedimientos de contratación municipal. O sea que, ¿desde cuándo en el municipio nosotros, dice siempre que sea posible, ¿qué más da? ¿Desde cuándo el municipio de Orense Tiene que preocuparse de comprar en el comercio justo, que es un tema de países en vías de desarrollo, que de eso se tendrá que ocupar el Estado español. ¿Cómo puede el municipio de Orense, que se tiene que encargar de la gente que paga aquí el IBI, que son los comerciantes de Orense? El Concello de Orense se tiene que preocupar de los comerciantes de Orense, no de los países en vías de desarrollo, porque no es nuestra competencia. A lo mejor es competencia del Estado español destinar lo que considera un 0,1, 0,2, 0,7 de ayuda de cooperación internacional a los países emergentes. Pero desde luego no es el impuesto de los ciudadanos de Orense el dedicarse a estos temas. Máxime cuando es una estafa. ¿Por qué? Porque es un cuento de una ONG. Y yo no creo ni en las ONGs ni en las federaciones deportivas de fútbol, las federaciones deportivas en general, porque son una mafia. Porque en general son una mafia. En Inglaterra le han quitado las subvenciones a casi todas las ONGs cuando se descubrió que casi el 50% de los gastos de los gastos de la ONG se iban en sueldos de los que trabajaban en las ONGs. Yo no creo en la mayoría de las ONGs. Bueno, pues ¿qué dice aquí la información que hemos sacado? Que resulta que el tema este del comercio justo, ya hay etiquetas de comercio justo independientes, asociaciones, que se han salido de estas y han producido una gran controversia porque están teniendo sus propias etiquetas de comercio justo. O sea, ya hay competencia entre las etiquetas de comercio justo. Pero esto del Partido Popular, que me sorprende que traiga una moción ellos, o sea, cuando realmente es en contra de lo que se supone que es su ideología, pero bueno, como no la tienen, tampoco les creo que les dejará dormir igual, ¿no? Y me parece fascinante porque si se hubieran molestado en leer un poco, es que hay hasta documentales del tema. Lo que nació como una propuesta antiliberal, o sea, es antiliberal, es anti-PP. O sea, esto del comercio justo es anti-PP, y son ellos los que presentan esta moción, es que es de coña. Lo que nació como una propuesta antiliberal para ayudar a pequeños productores de países pobres, esta iniciativa fue fagocitada por las grandes multinacionales de la distribución, porque al ver que se vendían más productos con el logotipo de comercio justo, les extorsionaron para que produjeran mucho más de lo que podían producir en dichos supermercados, lo que echó a la cuenta a todos aquellos pequeños productos, lo que echó a la cuneta a todos aquellos pequeños productores que no podían dar abasto con tanta producción demandada. ¿Y cuál fue el resultado? El resultado de este comercio justo es que solo se puede contar con los grandes productores, en detrimento de los pequeños, o sea, como siempre. Esto es la mentira del comercio justo. Esta señora, bueno, otra que no puedo entender es que una base del comercio es que es esta frase genial que dice de Adam Smith, pero que es la verdad. No es la benevolencia del carnicero, del cervecero ni del panadero lo que hace que podamos contar con nuestra cena, sino su propio interés. Y es así, y así ha sido desde el principio de los tiempos. El egoísmo humano es el que puede acabar produciendo algo que le interesa a los demás. La gente, yo si ahora hago una mermelada, intentaré hacer una mermelada, si quiero ponerla al mercado, intentaré hacer la mejor mermelada al mejor precio para que una persona me compre. Y en mi egoísmo de yo enriquecerme, para yo enriquecerme tengo que adaptarme al consumidor y intentar que el consumidor me la compre, y para eso tengo que hacer la mejor mermelada. Y desde luego, son las leyes españolas las que tienen que decir si mi mermelada es legal o no. Y dentro de la legalidad, nadie con una etiqueta del comercio justo y menos de una ONG me puede decir, oiga, que se compre esta mermelada y esta no. Tiene que ser cada ciudadano en lo que es su criterio de demanda. Y esto es realmente una aberración. Nada más en la primera intervención, me queda un segundo. Moitas gracias, don Gonzalo. Dona Ximena. Bon, isto é o pleno 15 do Partido Popular hoxe nas mocións. Primeiro falan de conciliación familiar e laboral, quen desmantela todas as políticas de conciliación familiar e laboral. Logo falan de prevención e extinción de incendios, os mesmos que están desmantelando o servicio público de prevención e extinción de incendios, e agora queren falar de comercio xusto as señoras do Partido Popular. O sea, o Partido Popular, o grupo político que está facendo políticas no Estado español que están desmantelando toda a cooperación ao desenvolvemento que se viña levando a cabo durante os últimos anos no Estado español. E que son vostedes, as do Partido Popular, as que desmantelaron toda a cooperación ao desenvolvemento que se facía dende o Estado español, ese porcentaxe da que fala Jácome. E agora queren vir a falar aquí de comercio xusto. Teño que recoñecer que cando lin a moción non sabía moi ben que pensar sobre a proposta que nos fan. Eu, señora Carmen, si vostede decide formar un grupo mixto e dende o grupo mixto do Concello de Ourense propoñer o comercio xusto, pois ao mellor ten certa credibilidade que unha persoa acredite en esta proposta, pero que o Partido Popular no seu conxunto se presente aquí por terceira ou cuarta vez no pleno a presentar unha proposta contra a que son manifestamente contrarias, pois parece outra vez, novamente, cinismo e hipocresía por parte do Partido Popular. E se vostedes teiman en presentala, o resto teremos que teimar en decirlles que isto é hipócrita, que vostedes fan políticas de desmantelamento da política de cooperación ao desenvolvemento, que se cargaron, que diminuíron máis do 80% no Estado español os recursos que se destinaban á cooperación ao desenvolvemento, que eses recursos significaban vidas de persoas e que os desmantelaron, que se cargaron todo eso, que non vale de nada que o Concello de Ourense aprobe esto si despois nas políticas reais de cooperación ao desenvolvemento aniquilamos todas as axudas e todos eses diñeiros que iban a eses países para contribuir á produción, aos salarios dignos das traballadoras, a fabricar produtos que despois tuveran forma de competir no mercado dende prezos xustos para quen os produce, que non é máis que a cooperación ao desenvolvemento. Por tanto, claro, é o capitalismo verde e o capitalismo amábel de facemos políticas que destrúan todas estas cousas, pero despois facemos propostas para que pareza que apoiamos o comercio xusto ou apoiamos a cooperación ao desenvolvemento. Saben vostedes o que é o Fondo de Promoción e Desenvolvemento? O FONPRODE, a nivel do Estado español. Saben que cunha emenda do Partido Popular á Lei de Internalización do Comercio modificaron este fondo de cooperación ao desenvolvemento vostedes, as súas compañeras en Madrid, para que a cooperación ao desenvolvemento deixe de ser un tema de desenvolvemento e se convirta nun tema comercial? Saben o que vai a supoñer eso para o comercio xusto? Para eses países que empregaban o comercio xusto como unha forma de conseguir poñer a producir as súas riquezas? Saben o que vai a supoñer eso? Saben vostedes o que é o Tratado Transatlántico de Comercio que negocia agora a Unión Europea de costas á cidadanía europea? Saben o que é eso? Saben o que supón a nivel comercial abrirlle as portas ao mercado neoliberal cos Estados Unidos e desprotexer a todas as consumidoras de Europa e igualar todas as exixencias de consumo a donde as leis son moito máis permisivas que en Europa? Saben vostedes o que significa eso para as pequenas productoras, para os pequenos negocios, para a xente que fai emprendementos pequenos, para todo esto do que se trata, en definitiva, o comercio xusto? Non teñen nin idea. Si tuveran a mínima idea do que eso é, do que eso significa e do que eso vai a supoñer para vidas de moitas persoas e para as pequenas productoras e para as pequenos emprendementos e para as traballadoras que traballan en esos pequenos proxectos, si tuveran nin idea, o que farían é ni siquiera mentar este tema, ter a decencia de non mentar este tema cando son vostedes as que o están desmantelando, as que van a deixar entrar en Europa a todas esas multinacionais do comercio que van a transformar todas as proteccións que tiñamos sobre o comercio xusto, sobre o comercio local, sobre o comercio de base e os pequenos comerciantes, e van a destruir todo o estado do benestar para favorecer as grandes multinacionais. E eso non é comercio xusto, e eso non é xustiza, e eso non é apoiar as traballadoras, nin apoiar o desenvolvemento, nin apoiar absolutamente nada. Dáme medo hasta preguntarlles que consideran vostedes que é un salario xusto, porque hai 3 días o líder supremo, o tipo do bigote este, que gobernou, desgraciadamente, o Estado español durante uns anos, dixo que o salario mínimo no Estado español era demasiado alto. Demasiado alto o salario mínimo no Estado español. E son esas mismas persoas as que consideran que cobrar 500, 600 euros de salario mínimo, que eso é demasiado, as que nos veñen a falar aquí de salarios xustos, de comercio xusto. Non se dan conta do cinismo que ten esto. Non son realmente conscientes da hipocresía que supón desde as súas políticas pretender agora presentarse como as defensoras do comercio xusto, como as defensoras da cooperación ao desenvolvemento. Que facemos despois de cargarnos o 80% do orzamento en cooperación ao desenvolvemento? Facemos que Ourense aprobe un plan no que pode mercar que? Como se fai eso a nivel local? Non hai forma de afrontar a nivel local o destrozo que vostedes producen a nivel estatal na cooperación e no desenvolvemento. E hai iniciativas que se están levando adiante, por suposto que sí, e está o Come Ourense, que tamén é comercio xusto, porque tamén fala das pequenas productoras, da venta directa, de que non haxa intermediarias, de ir a un mercado de proximidade, de ir a formas de consumo diferentes, alternativas, nas que non interveñan as grandes corporacións, as grandes empresas, que se desenvolva dende abaixo, que produza non unha competencia, sino unha oferta diferente para as consumidoras das que temos agora, porque fan falta ofertas diferentes, que pensen en algo máis que os beneficios, que pensen na protección do planeta, que pensen na alimentación, que pensen en utilizar outro tipo de produtos cando producimos esa alimentación, etcétera, etcétera, etcétera. E trátase diso. O que non podes vostedes facer aquí, e é a terceira vez que llo digo no pleno, é ser tan hipócritas e tan cínicas como para desmantelar a cooperación e desenvolvemento no Estado, desmantelar a nivel da Xunta de Galiza e vir aquí ao pleno con unha moción para falar de apoiar a cooperación ao desenvolvemento. É unha vergonza. É unha vergonza ter que estar aquí escoitando a persoas do Partido Popular que disminúen constantemente os orzamentos para estas políticas, que aproban reformas laborais, que van contra as traballadoras, que precarizan o emprego, que multiplican a temporalidade, que feminizan ademais a pobreza, porque as mulleres estámonos tornando cada vez máis pobres nunha sociedade cada vez máis pobre. E desde aí, desde esas políticas infames que vostedes construen contra as persoas, se presentan aquí a defender o comercio xusto. Xusto é ter outros salarios, xusto é botar abaixo as súas políticas laborais. Xusto sería que empezaran a poñer de verdade recursos na cooperación ao desenvolvemento. Xusto sería que fixeran xustamente o contrario do que están facendo agora, e non isto. E o voto vai ser novamente un voto político, non ao seu cinismo, non á súa hipocresía en este concello, non a desmantelar alí e vir aquí a facer as propostas que se están cargando en outros sitios. Políticas que promoveran o comercio xusto, polo tanto, o voto vai ser positivo para nós, creemos que sí, aínda que nos sorprenda, como non pode ser de outro xeito esta moción. E quero dicirlle que nós vamos votar que sí porque nós levamos neste equipo de goberno os anos que leva gobernando, pois voulle contar un pouco o que se leva feito respecto ao comercio xusto, moitas cuestións que vostede incluso me pide, me solicita na moción. Bueno, pois se organiza con Amarante durante varios anos actividades da celebración do Día Internacional do Comercio Xusto, pois cuestión que é consumo responsable, cuestión que vostede solicita. Se traballan todos os cursos académicos co colexios da cidade sobre o consumo responsable, teatro, monicreques. Formamos partes como socios do Fondo Galego de Cooperación. Participamos tamén con funcionarios do noso concello no programa Vacacións con Traballo. Mercamos como regalos institucionais produtos tamén de comercio xusto. Nas máquinas dos centros cívicos hai café de comercio xusto. E tamén pois, está o programa que pronto vais repetir outra vez, Vacacións en Paz, con nenos saharauis e nenos rusos de Chernóbil. Como xa lle dixen, non pode ser de outro xeito. O PSdeG, o PSOE sempre estivo ao lado destas políticas. Como dixo doña Ximena, o proxecto Come Ourense é un proxecto que fala de comercio xusto, non? De consumo responsable, e tamén decía doña Ximena unha cuestión que é moi importante, que nós non só falamos de promover o comercio xusto, estamos a carón de todo o comercio desta cidade. Promover un tipo de comercio non significa que se deixe outro de lado, ni moito menos, que deixar isto totalmente claro, e que, como non pode ser outro xeito, pois vamos a votar a favor. Esta é a miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, dona Susana. Dona Marta, ou da Carmen, perdón. Un momentiño, un momentiño. Sí. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, pues agradecerle a doña Susana su apoyo a esta moción, por entenderla y, sobre todo, porque redundará en beneficio de todos los ciudadanos. Ahora vamos con don Gonzalo. Don Gonzalo, lamento que no entendiera nada de la exposición de motivos, del acuerdo, ni de mi primera intervención. Y mire que me he esforzado para que lo entendiera. Vamos a ver, le digo que para el Ayuntamiento de Orense es el ayuntamiento quien deberá adquirir una serie de compromisos que en ningún caso perjudicará al comercio minorista. Y quiero dejarlo bien claro, en ningún caso. Después también le digo que el comercio justo está promovido por el Parlamento Europeo, por la Organización de las Naciones Unidas. Que promueven una relación comercial voluntaria y justa entre productores y consumidores. Pero a usted le da igual, usted le importa absolutamente nada el Parlamento Europeo, la Unión Europea y las directivas que surgen de allí. Le importa absolutamente nada porque lo está demostrando. Después dice usted que nosotros somos un partido que no tenemos ideología. Mire, el Partido Popular sí que tiene ideología. El que no sabe en dónde gobernamos es usted. En Madrid se ha aprobado esto. ¿Y quién gobierna en Madrid? El PP. En Córdoba se ha aprobado esto. ¿Y quién gobierna en Córdoba? El PP. En Valladolid se ha aprobado esto. ¿Y quién gobierna en Valladolid? El PP. El que no sabe dónde gobernamos es usted. E infórmese, señor Jácome. Infórmese antes de atacar a nadie ni de decir cosas que no son, que faltan a la verdad. Infórmese, se lo digo sinceramente. Después, en relación a la señora del Bloque Nacionalista, doña Ximena, mire, ya que nuestras ideas están en las antípodas, como todo el mundo ha podido comprobar, pues haga usted posible que estas ideas convivan y que el mundo sea un lugar donde puedan convivir ambas, por favor. Mire, el Partido Popular es el partido de la sociedad del bienestar y de los logros sociales. Se lo digo a usted, sobre todo, a usted, mire. Ustedes están en contra de la Unión Europea y por consiguiente de toda su normativa. Ustedes pretenden segregar, nosotros desde el Partido Popular pretendemos unir, ¿entiende? Y ni la sanidad pública, ni la educación pública, ni la sociedad de bienestar son propiedad de la izquierda. Y se lo voy a demostrar, mire usted. La Xunta destina a políticas sociales 8 de cada 10 euros del presupuesto de 2014, incrementando el presupuesto para la dependencia, discapacidad e inclusión. Y le doy datos, a la prueba documental me remito. Así se incrementó la Risga en 2014 más que en el presupuesto de 2013 en 39,7 millones de euros tiene ahora la Risga. ¿Sabe lo que es, no? La renta de integración social de Galicia. Bueno, la dependencia, pues cuenta con 278 millones de euros, se ha incrementado más el 0,8%. La discapacidad cuenta con 97,2 millones de euros, que supone un incremento de 5%. Las ayudas de emergencia social tienen 4,5 millones de euros. Las ayudas de la inclusión, 3 millones. El complemento de las pensiones no contributivas, pues cuentan con 9,5 millones de euros. Mire usted, vamos a ver, ustedes lo que pretenden, en vez de fomentar el estado del bienestar, es fomentar el estado del malestar. Y así lo hicieron durante el bipartito, por eso los ciudadanos, que son muy inteligentes, no los han apoyado. Mire usted, en época del Partido Socialista, el empleo pasó de un 8% cuando gobernaba Aznar al 23%. Malestar, malestar, políticas de izquierda. En la educación se llegó a un 25% de abandono escolar. Nosotros pretendemos en el ámbito de la educación la excelencia académica, que la gente trabaje, se prepare y sea competitiva. Ustedes no. Ustedes café para todos, da igual. En sanidad, ¿sabe lo que se encontró la ministra de Sanidad cuando llegó? 16.000 millones de euros de deuda en la sanidad pública. Había más de 1 millón de facturas sin pagar. En pensiones, hombre, cada vez que los socialistas y las izquierdas gobiernan, ponen en riesgo las pensiones de las personas mayores. Ustedes se llenan la boca hablando de políticas sociales, hablan, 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 y cuando gobiernan no hacen nada, absolutamente. Y por eso los ciudadanos... Muchas gracias, dona Carmen. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Dice la señora Carmen que yo no me entero de nada. Y antes de entrar aquí en el Concello de Ourense, una vez que estamos dentro del Concello de Orense, la gente dice, oye, sí, las cosas, o sea, que pasan allí, o sea, que realmente no es lo que parece. Digo yo, no, una vez que estás dentro es lo que parecía. Una vez que estás dentro del Concello de Orense es lo que parecía. Resulta que el PSOE acaba de decir que va a apoyar esta moción. O sea, que el PSOE y el PP, bueno, los amantes de Teruel, ya saben cómo sigue. Bueno, pues resulta que acaba de decir la señora Carmen Carballo, que haciendo consumo de productos de, por ejemplo, un café en un centro cívico, que ponga la etiqueta de comercio justo, que son etiquetas por una etiqueta internacional, que tiene unos acuerdos con unos productores allende los mares, que no perjudica para nada al comercio de aquí. Pero vamos a ver, si el Concello de Ourense gasta el dinero en etiquetas de café por comercio justo y no se lo compra a un comerciante orensano, y dice que no perjudica nada al comerciante orensano. Ay, la Virgen. Bueno, es para alucinar. No, le puede comprar a los dos, claro, o sea, a este y a los dos. Pero vamos a ver, el dinero es limitado. Si se gasta en etiqueta del comercio justo, no se gasta en el comercio orensano. Bueno, Esto obviamente estamos ante un claro caso de intervencionismo absurdo de gente que no tiene ni idea. ¿Y por qué? Porque es lo mismo de los mupis. Antes decían que los mupis salían regalados. Van a salir a un precio de subasta de 3 euros al mes. Totalmente regalado. Y decía aquí la concejala del PSOE, no, no, tranquilos, que ese es el precio de salida. Es el precio de salida, pero después a ver cuánto pujan por él. Pero ¿tú viste alguna vez en una subasta que el precio de salida en una subasta en Christie's en Nueva York, que pongan un Picasso a un precio de salida de 10 euros? Tranquilos, que seguramente pujan por el más. El precio de salida tiene que ser un precio como Dios manda, no un precio irrisorio. Una persona que considera que el precio de salida es irrelevante es que ya no tiene ni idea del comercio. Me dice aquí, decía la señora Carballo, que los beneficios tienen que irse por lo menos un margen de beneficio de un 17%. Pero ¿quién eres tú para cuidar los beneficios a la gente? El margen de beneficio de un 17%. Mira, en Holper Música hay productos que nosotros vendemos con un margen del beneficio del 5%. Ya me gustaría a mí que fueran el 17%, mujer. Es decir, entonces, ¿qué pasa? ¿Que le vas a obligar a la gente a que pague más caro un saxofón? Porque le pongo una etiqueta de comercio justo. Pues vaya favor le estás haciendo al cliente. El cliente tiene que comprar al mejor precio que considere. Y tú no lo tienes que manipular ni meterte en el margen beneficio del comerciante. Seré yo el que me tenga que joder o no, recortando mi beneficio. Yo tendré que buscarme la vida como siempre. Y aquí voy a poner un ejemplo para acabar lo que es un intervencionismo absurdo. Esto del comercio justo, gracias a Dios que no va para adelante, que no son más que una ONG que queda muy bonito, entonces la Unión Europea le hace un guiño y algunos concellos que pican. Pero voy a poner un ejemplo para decir lo que es el intervencionismo absurdo. Y ahora que habla de los precios y de cómo se deben regular los precios y controlar. En la Alemania, cuando acabó la Segunda Guerra Mundial, Alemania quedó totalmente destrozada y quedó intervenida por Estados Unidos, básicamente. Entonces Estados Unidos puso un control de precios, de consideraba lo que eran los precios razonables para que el país saliera a flote. Y controlaba los precios de Alemania en la posguerra, de todos los precios, y Alemania estaba totalmente en bancarrota. Entonces, como aquello no iba para arriba de ninguna forma, un ministro alemán, de la noche a la mañana, pues cambió la política de precios y la suprimió y puso el libre mercado en Alemania. Entonces, automáticamente, el general norteamericano llamó al ministro alemán y dijo, oiga, me acaban de decir que la política de precios que yo he instaurado, por orden de Estados Unidos, me acaban de decir que usted la ha modificado, la política mía de control de precios. Y le dice el alemán, no, no la modifiqué, la suprimí totalmente. Y le dice el norteamericano, ¿y ahora qué va a pasar? Le dice el alemán, no tengo ni idea, pero seguramente algo mejor de lo que ocurre, vamos a esperar. Y al cabo de unos años, Alemania superaba como economía a Inglaterra. Y ese fue el florecimiento de Alemania. Y cuando se acabó con el control de precios, y ya vemos lo que pasó en la Unión Soviética, ¿qué pasó en la Unión Soviética? Miseria total. ¿Por qué? Porque es el control del Estado. Y es lo que nos proponen aquí por la puerta de atrás, esta atrapallada del comercio justo. Vaya atrapallada, vaya atrapallada. Y encima lo proponen un partido que dice que son liberales. Una política totalmente de antiglobalización y antiliberal total, radical. Eso demuestra que el Partido Popular tiene la misma ideología que un cangrejo. Moitas gracias, don Gonzalo. Por parte do BNG, dona Ximena. A importancia ou non das palabras. Cóntolles, porque teño tempo se o pongo, señor alcalde. Dame tempo a contarlles que outro día estiven en San Pedro, nas festas de Compostela, falando do proxecto de cidades amigáveis coas persoas maiores. Resulta que fora de aquí, fora destas fronteiras que son as paredes deste pleno, hai xente a que lles interesa construír cidades diferentes e facer proxectos no que a cidadanía pois sexa protagonista e impulsar tamén en Compostela isto, que alí non poderá ser a través do goberno, porque está o Partido Popular, pero sí poderá ser a través do traballo das veciñas que van iniciar en ese barrio. Eu non sei se as cidades de ou os nomes son moito ou pouco importantes. O que sei é o que importa é o que significan e o traballo que levan detrás. E o que é importante é o que se fai con esas propostas que veñen aí. Nós animamos ao goberno da cidade a asumir estas reivindicacións, porque son xustas, porque o comercio xusto é unha modalidade de comercio que temos que promover, porque é unha forma de devolverlle, en certa maneira, o que ás zonas máis ricas do planeta lle quitan ás zonas empobrecidas, que non pobres, deste planeta. Outra cousa ben distinta é cal sexa a nosa posición política a respecto da proposta que fai o Partido Popular, porque o problema é que non o creen. Non o creen. Vostede pode dicir o que queira, pero non o creen. Cando Jácome falaba agora de que o egoísmo é a única forma de comercio que vai levar a que a xente non sei que, as súas compañeras aplaudían. Estaban aplaudindo porque lles parecía que o egoísmo era unha forma fantástica de impulsar o comercio e os beneficios propios tal. Vostede sabe que o comercio xusto é, na maioría dos casos, a través de cooperativas. E que esas cooperativas o que fai é volver a investir eso na propia sociedade na que traballan e non necesariamente repartirse os beneficios. É totalmente diferente ao que vostedes plantexan, porque probablemente o plantexan porque descoñezan o que significa en esencia esta proposta do comercio xusto. Porque vostedes queren facer co comercio xusto o mesmo que queren facer o Corte Inglés e Mercadona, que é poñerlle unha etiqueta a calquera cousa e decir que iso é comercio xusto. Pero implica outras moitas cousas, implica salarios dignos. Comercio xusto é que as productoras de leite en Galiza, tamén en esta provincia, cobren dignamente polo traballo que fan e non que cobren menos do prezo de producir o leite. E esas son as políticas que vostedes defenden na Xunta de Galiza, en no Estado español e en Europa. Son vostedes as que promoven as políticas que esgotan os sectores productivos e que lle fai que lles paguen a esas productoras moi por debaixo do prezo que lles custa producir. Vostedes son anticomercio xusto, son anti a defensa das productoras, pequenas productoras. Vostedes son anti a protección das traballadoras. Esa é a realidade e iso é o que pasa. E non o creen, poden decir o que queiran e poden poñer nos papeis o que queiran, porque despois o que importa é o que unha persoa ou un grupo fai. E o que vostedes fan é desmantelar todas as políticas de cooperación e ir contra de todas as políticas de protección deste modelo de comercio e de protección deste modelo de producción. E non garanten, nunca o fan, non o fan con os galegas. Imagínese o que farán coas persoas de outras partes do planeta, non o fan coas nosas productoras en Galiza, que nos vai a facer pensar que o van a facer coas de fora de aquí? Por tanto, a nosa resposta á súa proposta é non. Si é que o faga o goberno se o quere facer, pero a vostedes a resposta é non. Fan esta proposta, non creen nela e é pura hipocresía. E xa o dixemos hoxe varias veces. Estamos en contra da súa hipocresía. Estamos en contra de que se presenten aquí con propostas que sabotean en outras partes do país e en outras institucións. E esa é a nosa resposta. Moitas gracias, dona Ximena. Dona Susana. Gracias. Bueno, eu o que lle pediría a dona Carmen é que unha vez que apoiamos a moción, porque xa dixen que creíamos e sempre traballamos a favor dela, é que por favor que instara aos organismos como a Diputación, que saíu, abandonou o Fondo de Cooperación Galego no ano 2012, que por favor que o retome, porque bueno, xa que están aquí cambiando esta maneira de pensar a súa política, pois que o leven ás súas institucións, que cambien esa maneira de gobernar no Estado e que aumenten tamén ese diñeiro para o Fondo de Cooperación que se perdeu. Eu espero que de aquí salga algo productivo e que vostede faga, intente que no seu partido pois leven isto a outras institucións, non? O que sí, dona Carmen, é que se meteu nun tema no que eu teño que respostarlle agora. E fala de que cando gobernaron os socialistas o que fixemos cas pensións. Mire, dona Carmen, agora mismo hai un fondo para pagar pensións porque nas épocas de bonanza o goberno socialista fixo unha hucha. E é a segunda vez que o goberno do Estado retira desa hucha diñeiro. Entonces, por favor, dona Carmen, sexa fiel á realidade. O goberno socialista fixo o que tiña que facer en épocas de bonanza e aforrou e meteu nesa hucha. Don Rosendo, por favor, respete a miña intervención. Entonces, por favor, non se pode meter con eso. E se falamos de dereito á dependencia, ademais, agora mismo en Galicia hai persoas con dereito á prestación 57.000 persoas e que nas están prestando, e que nas teñen esa prestación 38.000. O sea, hai casi 20.000 persoas que non a teñen. Por favor, por favor, non saiamos dun lado a outro. Eu non quería falar desto, pero que si me meten esto, eu teño que responderlle como é a miña obriga. Respecto ao que decía o señor Jácome, eu pregúntolle, cree en algo? Por preguntarlle, porque é o que se me ocurre. Cree en algo? Porque ven aquí a dicir a min algo que me parece sinceramente moi serio. Eu dígolle as palabras que lle digo con todo o meu respeto e sobre o que eu creo, non? E o que cree o Partido Socialista, este grupo de goberno. Está falando de que as ONGs non funcionan. Eu creo que debemos ter moito cuidado, e é unha puntualización que fago, que as persoas que estamos aquí representamos a outras persoas, que eso nunca o podemos olvidar, que non somos persoas individuais que vimos aquí e que dicimos o que nos parece. Non. Si demonizamos unhas institucións tan respetables como son as ONGs e o seu traballo que fan, porque, no, perdoa, porque, perdoa, déixeme acabar, eu non interrompí na súa intervención, Don Gonzalo, señor Jácome, por pídolle favor. respeto á miña intervención, por favor. Si vimos a falar de aquí de que non funcionan, de que non sei que, de non sei cuánto, porque ao mellor haxa un informe que di que unha delas non funciona, estamos. Demonizando a nosa sociedade. Entonces, pídolle, por favor, que pense cando fala o que di, simplemente eso, porque eu creo que ca súa intervención e falando así das ONGs, eu creo que hai moita xente que se pode sentir ofendida. Simplemente é eso. E bueno, nada máis. O noso sentido do voto é positivo, e pola tanto, acá remata a miña intervención. <coughs> Moi ben, vamos proceder á votación. Votos a favor da moción. Son 22 votos a favor, votos en contra, son 5 votos en contra. Temos unha moción de urxencia presentada polo Partido Popular, polo tanto, temos que votar antes a urxencia e xustificar a urxencia, se queren xustificar, se non, eu creo que no turno de réplica, pódese <coughs> facer referencia a iso. Ben, votamos urxencia, votos a favor da urxencia, serían 22 votos a favor. Procedemos que, Queremos votar en contra, sabemos de que queremos votar en contra. Vamos a ver. É unha moción de urxencia presentada polo Partido Popular. Eu creo que se lles fixo chegar durante... Non. Non temos nada. Non se lles fixo chegar. Pero se non... Ben, me di o secretario que está presentada en plazo, non sabe ni sabemos cal é o motivo de que non lles haya chegado a moción. Eu creo que a moción foi presentada dentro do plazo, salvo que, bueno, o Partido Popular, na medida que non a coñecen, polo tanto, pois non poden debatir e non poden adoptar unha posición ao respecto, salvo que quixera retirar, se non procedemos ao seu debate e á súa votación. Ten a palabra don Rosendo para a súa defensa. Que nos presentamos a moción en plazo, tempo e forma. Outra vez máis parece que os servicios correspondentes, pois non, nada. Ben, procedemos, non sei o que pode haber acontecido, pero en todo caso procedemos ao... Está claro que o amor está no aire. É que non temos texto para Pero se está votando, se está votando. Non, se tampouco. Bueno, non se preocupe. No, sí, vai a ser incomprensible o tema, pois retirámola, pero por favor, outro desatino máis do goberno municipal que non fai chegar aos grupos da oposición unha moción presentada en tempo e en forma. Bien, don Rosendo, eu asumo esa responsabilidade, non sei o motivo de que non se lle dese a coñecer. Está claro que votamos urxencia, votouse a favor, 22 votos, polo tanto, témola que tramitar. Por favor, votos en contra da urxencia, serían 5 votos en contra, non hai ningunha abstención. Bueno, comenzamos os turnos de intervencións. Se vostede quere retirarse por retirar, eu lle digo que eu asumo a responsabilidade do erro que se poda haber cometido na súa tramitación. Pero bueno, está en mans de don Rosendo se a quere retirar ou non. Vamos a ver. Unha vez máis, nos vemos supeditados da nosa labor de fiscalización ante unha moción que consideramos urxente porque están recaindo sancións coercitivas por parte da Confederación Hidrográfica sobre un tema que tiña que estar solucionado xa hai 2 anos, pero que agora, aparte do dominio público que ocupa a Defexio, resulta que veñen as multas, as sancións que temos que pagar todos os ourensáns. Por eso o consideramos urxente. Ahora, si o problema é que o grupo do BNG e Democracia Ourensana non conocen e, polo tanto, non van a recoñecer o que aquí vou a dicir, pois estamos dispuestos a retiralo. Pero, por favor, asuma, señor alcalde, para retiralo, que vostedes, unha vez máis, fallaron. Sin lugar a dúbidas, don Rosendo, se esta moción non está en mans dos grupos da oposición, é que a administración política e técnica, o goberno fallou. Eso estou disposto a asumilo. Polo tanto, se vostede a retira, a deixamos para debatir noutro momento ou no próximo pleno. Moitas gracias.